Bo día a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do día 7 de 8 de 2025 coa seguinte orde do día. Bueno, antes estaba hoxe Sara de interventora por vacacións da interventora titular. Número 1, aprobación se procede á ata da sesión ordinaria do 3 de 7 de 2025. Queda aprobada. Número 2, dación da conta das resolucións da Alcaldía dende o número 743/2025 a 916/2025. Punto número 3, aprobación se procede á conta xeral do 24, proposta 2025/G006/000239. Paso a palabra ao concelleiro de Facenda. Ola, bo día a todas e todos. Pois ben, a proposta de aprobación da conta xeral do exercicio 2024, unha vez formada a conta xeral do Concello correspondente ao exercicio 2024 informada favorablemente pola Comisión Especial de Contas na sesión do 11 de xuño do 25, foi exposta públicamente durante 15 días para que os interesados puderan presentar reclamacións ou reparos. Incorporouse ao expediente o informe de Rexistro Municipal que fai constar que non foron presentadas reclamacións, alegacións nin reparos á conta xeral, polo que se procede elevar ao Pleno a proposta de aprobar o correspondente exercicio 2024 nos termos nos que consta no expediente. Partido Popular. Sí, moi buenos días. Nos queríamos facerlle algunha pregunta ao concelleiro de Facenda e en relación cos reparos que se remiten, os reparos que se fixeron no Concello e que se remiten ao Ministerio. Non entendemos, por ignorancia técnica, por que se di que os reparos, que son os que se teñen que levantar no Pleno por parte da Presidencia desas facturas que non teñen recoñecido crédito, que son ou de anos anteriores, porque se di que incumplen a natureza da Lei 19/2013 de 9 de decembro de transparencia, acceso á información pública e buen gobierno, solamente as que son aprobadas polo Pleno. Se non lo podía aclarar, nos gustaría saber, porque realmente sí que existen multitud de reparos, de aprobación de facturas pois aprobadas por a Presidencia que non supoñen este tipo de incumplimento. E isto por un lado, pero por outra, xa non vamos a entrar no tema dos reparos porque eu creo que xa son reiterados todos o que manifestamos nos plenos, o descontrol, a falta de previsión, o gasto sin medida. Pero sí que queríamos preguntarlle en relación con o informe, o que pasa é que a persona que firma este informe non está presente hoxe, pero que parece mentira que sexa feita pola mesma persona, non? Nos remitimos ao informe que amparaba o documento do orzamento que se traía aquí, era un informe demoledor para este goberno, da súa xestión, da falta de previsión, do exceso de gastos sin control ni medida, que non se sabía se algunhas partidas xa estaban esgotadas antes de entrada da súa aprobación polo exceso incontrolable de gasto. E realmente neste informe nos atopamos, por unha parte, moi importante, a falta de liquidez na tesorería municipal, que xa o levan advertindo os diferentes técnicos dos diferentes departamentos, tanto de intervención de tesorería, por ese aumento de obrigas de pago do ano 2023 ao ano 2024. Pero sí que é certo que no ano 2025 asumimos que xa se fai referencia neste informe o pago de máis de 2 millóns de euros de facturas pendientes, no Pleno, non as facturas que ustedes aprobaron en Xunta de Goberno de resolucións extraxudiciais de facturas pendentes do ano pasado porque non tiñan crédito e estaban esgotadas. Solamente no Pleno levamos máis de 2 millóns e pico, porque ainda fai pouco trouxeron unha que nos lle votamos en contra. E nos tememos que aparecerán máis. En realidad hai máis, porque no informe de execución trimestral hai unha factura do Nadal
do ano 23 ou 24 que a día de hoxe sigue sin estar pagando. E, ainda que sea mínima, hai un proveedor que sigue estando pendiente duns pinchos dunhas paixoliñas, que é bastante triste e nefasto. Pero esa factura sigue estando aí. Pese que os distintos concelleiros de Facenda, tanto anterior como o actual, cada vez que trae un recoñecemento extrajudicial aquí, dice, no, é el último. Non temos máis facturas pendientes. Non hai nada pendiente pagar. E isto non é como cando Iván Puentes chegou aquí ao goberno, que se encontrou 1 millón de euros de facturas nun caixón. No, ahora non é así. Ahora as facturas entran por rexistro electrónico, hai un control, e entonces todo o mundo comete erros, incluídos os traballadores, e podese colar unha, pero non tantas. E entonces vemos nun apartado que pon que por fin se empeza a controlar o gasto. No ano 2024, cando deixaron máis de 2 millóns de facturas sin pagar, temos un informe da Conta Xeral que di que ustedes reduciron o gasto. Eu creo que isto foi unha errata, unha copia e pega, o mellor, de outro, de algún ano que sí, evidentemente non estaban ustedes, no que sí se controlaba o gasto, pero bueno, dito o dito, tamén vemos que pese a que a anterior concelleira, por activa, por pasiva, sinto moito ter que referirme á anterior concelleira, pero que fai 2 días estaba usted aquí, que esta Costa Xeral é fruto da xestión do Bloque Nacionalista Galego, pero usted era responsable desta área, porque se refire a Conta Xeral do ano 2024, e fai 3 días que hai un novo concelleiro, que, por certo, foi incapaz de sacar un consello escolar, pero trouxe un orzamento. Quien puede lo más, puede lo menos, señor Ardá. Pero dito isto, e volvo atrás, tamén vemos que, pese a que a señora concelleira, por activa e por pasiva, reiteraba que os ingresos non eran, que non sei que, non serían os óptimos, o que xa lle dixo toda a vida este Partido Popular. Evidentemente non son os desexados, faltan moitas actividades. Non subir impostos, non confundamos, recaudación, o que este obligado que pague. Vale, recaudación, non subir impostos, non subir tasas. É outra cuestión, é outra política que ustedes manexan e o Partido Popular non. Desacertada, non acertada, se verá. De momento ustedes non están facendo nin a outra, pero digo, sí que se ve que os ingresos sí que se incrementaron, tanto do ano 2022 como do ano 2023 e do ano 2024. E entonces, por eso lle decimos, o principal problema dos veciños de Fene é telos a ustedes no goberno. Pero a maior abundamento, o problema que vostedes, como goberno, son incapaces de xestionar as contas públicas. Veñen aí unha recaudación da tasa dos colectores, con efectos retroactivos, que vai supoñer un incremento nas arcas municipais. Ven esa tasa que incrementaron ustedes co apoio do Partido Socialista sobre o tema do lixo, cando non era obligatorio impoñer ya aos veciños e as veciñas de Fene. Ingresos hainos, o que teñen que gestionar e controlar é o gasto. O Partido Popular despois non vai a votar en contra desta Conta Xeral, porque é un documento obxectivo, se supón, que no que se recollen así os distintos datos, vámonos a abster e coa advertencia de sempre, que veremos cando termine o ano e empece o seguinte. Partido Socialista. Referente a este punto, simplemente salientar algúns aspectos que xa veñan recorridos nos informes e documentación de dito punto. Nos queremos poñer de manifesto que na liquidación do orzamento deste exercicio anterior, 2024, pois, bueno, o principio de estabilidade orzamentaria ascendeu a unha necesidade de financiamento de 1.042.000 euros. Para o orzamento se o comparamos co orzamento que estamos manexando agora, nos parece unha cantidad bastante significativa. É certo que se cumpre a regla de gasto, segundo os informes, e tamén é certo que se cumpre o límite de endebedamento, pero arroxa un volumen de débeda viva de 990.000 euros, ou sea, decir, que case 1 millón de euros. Ben, pero dito isto así por introducir un pouco o punto, o máis importante a salientar de todo o documento os documentos que nos presentaron é que o remanente de tesorería, para gastos xerais era negativo en 83.000 euros. Non vamos a dar as cifras todas con céntimos e tal, pero sí que é salientable, como decía antes a portavoz
do Grupo Municipal do PP que este se veu aumentado polas obrigas pendentes, que eran 2.126.565. Por lo tanto, o remanente de tesorería é negativo en 2.210.000 euros, máis menos, non? Aquí hai que lembrar que, evidentemente, isto era por os recoñecementos extrajudiciais de crédito que tiveron lugar ao longo do 2024. Perdón, do 2025, no primeiro trimestre. Facturas pendentes do 2024 que se remataron ao ano. Hai unhas recomendacións que, en resumo, din que o Concello o que necesita, ou este goberno, mellor dito, o que necesita é conseguir máis recursos económicos para atender o exceso de gasto. Pero non sempre decimos que é mellor a contención de gasto, se é posible, e non intentar conseguir máis recursos económicos pola vía de incremento de tasas, precios públicos, etc. Que sí que os hai que facer, porque hai servicios aos que temos que adecuar os precios públicos, como lle vimos demandando anteriormente a anterior concelleira de Facenda, desde que está vostede, señor Justo, pois eu demandamos a vostede. Adecue os prezos dos servicios, estamos lembrando agora, este grupo municipal se está lembrando agora do último verán máis alá, que os precios non se adecúan de verdade ao servicio que se presta. É certo que se poden adecuar, sobre todo en este en concreto que lle estamos dicindo, verán máis alá. Por qué? Porque as familias logo teñen unhas axudas da Xunta de Galicia. Eu falando con xente que está en verán máis alá, que ten os seus fillos en verán alá, me decían o ano anterior, e me volvían a repetir este ano, que ao final o custo para eles é cero. O custo do que lles dá unha subvención, ou vamos a chamar así, a Xunta de Galicia. Despois presenta a documentación e o que pagaron por estar no verán máis alá, yo compensa a Xunta de Galicia. Con o cal, lle decimos, se isto é así, adecue vostede os precios para que non sexa un servicio que haxa un desfase entre os ingresos e os gastos. Bueno, é como isto, outras máis cosas que supoño que xa estará vostede empezando a mirar, a revisar, para que non teñamos un exceso de gasto e facturas sin pagar. Nos votaremos a abstención, porque é o que procede neste momento, como vimos facendo habitualmente. Gracias. Esquerda Unida. Concelleiro. Bueno, pois comentar que eu entendo que non é unha errata o que di vostede que se reduciu o gasto, porque, aínda que mínimamente sí que se reduciu con respecto a 2023, bueno, estamos facendo bastantes traballos en esa contención de gasto e, aparte, en xestionar mellor os ingresos que temos. Sempre que se fala do gasto incontrolado deste Concello, eu, aínda cando non estaba nesta área, xa entendía que non era así. Entendo que, dende 2019, o gasto eléctrico, que sempre o poñemos, pero é unha realidade, a vostedes lles dá risa, porque nas vosas casas era o mesmo, pero lles podemos pasar un listado dos gastos que pasan de 2019 de 700.000 euros ao Concello a este ano, e o ano pasado, 1.400.000. Pois son 700 euros mil máis en electricidade, 700 euros mil máis que non reciben os veciños de Celle. En rebacheos, en desbroces, en diversos servicios, porque os temos que gastar en electricidade. Entón, estamos facendo unha contención de gasto con diversos contratos para intentar minorizar o importe dos gastos, pero temos esa problemática da electricidade, que tamén sacamos un contrato e esperemos que baixe ese prezo. E entón, eu entendo iso, que non é un gasto incontrolado. E en canto ás cuestións técnicas que vostede consulta, pois falarei coa interventora para que ellas solvente. Vale, pois pasamos á votación. Votos a favor da conta xeral. Abstencións. Queda aprobada. A aprobación se procede da proposta da Alcaldía para a determinación dos festivos locais do ano 2026, proposta 2025/G006/000-227. Bueno, pois penso que xa foi a comisión, era un acordo
deste Concello sobre os festivos que en este caso no 2026 serán o 18 de febreiro, que é mércores de cinza, e o 6 de agosto, que é o San Salvador. 18 de febreiro. Pensei que me equivocara. 18 de febreiro e 6 de agosto. Polo tanto, nada, pois pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 5, mocións urxentes. Falamos na Xunta de Voceiros que íbamos a presentar dúas mocións que foron entregadas ese mesmo día. Entón, pasolle a palabra ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Primeiro, en relación á urxencia, presentamos a moción sobre a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servizo de axuda no fogar. Esta moción tiñamos a previsión de presentala a semana anterior e xusto naqueles días foi cando ocorreron os acontecementos desgraciados do asasinato dunha traballadora do SAF e a razón, pois, tardamos 2 días en facer un axuste, non parecía moi procedente presentar a moción que traíamos en aquel momento, debido aos feitos que viñan acontecendo, entón incluímos nesta moción esta cuestión concreta porque nos parecía de extrema gravidade. A previsión da moción a tiñamos, o que non tiñamos era o que aconteceu, que entendíamos que era fundamental que entrase tanto na exposición de motivos como na resolución dos acordos. Esa foi o que determinou traela fora de prazo, e non quero entrar no orden do día. Eso en relación á urxencia. Votamos a urxencia. Votos a favor? Por unanimidade. Paso a ler a moción. A exposición de motivos. O sistema público de atención á dependencia en Galiza está a sufrir un preocupante proceso de desmantelamento, como ven denunciando insistentemente o BNG no Parlamento galego. Lonxe de garantir o dereito das persoas dependentes, a política da Xunta de Galiza está centrada nun modelo asistencialista e privatizador que empobrece o servicio público e devolve os cuidados ao ámbito doméstico, recaendo maioritariamente sobre as mulleres. Desde a creación do SAF, no ano 2009 transcorreron 16 anos. Nestes anos incrementáronse progresivamente o número de usuarias, mudando, ademais, as necesidades tanto das persoas usuarias como do persoal que presta estes servicios. Por outra banda, foron detectándose eivas e carencias que urxen a adaptación dos servicios de no fogar á realidade actual. Igualmente, os concellos, atropados na prestación dun servicio necesario pero impropio dunha administración local, precisan ocupar un papel completamente diferente na prestación material deste servicio, pois están a asumir a xestión e control prácticamente en exclusiva deste esencial servicio de atención ás persoas maiores e dependentes. Este pasado 29 de xullo de 2025 foi asesinada Teresa de Jesús, empregada do Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Porriño, mentre desenvolvía o seu traballo nun domicilio. Un feito excepcional e gravísimo, máis que evidencia de maneira máis cruenta os riscos aos que se expoñen as traballadoras do SAF, así como pon en evidencia os moi diferentes perfis das persoas usuarias e os seus contornos familiares, e reabre o debate sobre a necesidade do preceptivo informe social previo á asignación dun recurso, pois é un instrumento que mellor pode garantir o acerto no modo en que debe abordarse en cada caso a prestación material do servicio que legalmente lle corresponden ás persoas usuarias. Dende hai anos, tanto as traballadoras do SAF como as organizacións sindicais veñen denunciando situacións inadmisibles que se están a producir nos domicilios e que lle supoñen risco. Insinuacións, intentos de agresión, mesmo sexual, e exixencias por parte das persoas usuarias ou dos seus familiares que
que nada teñen que ver coa prestación do servicio de atención á dependencia. Compre ter en conta que as auxiliares desenvolven o seu traballo soas en domicilios particulares nos que teñen que atender e cuidar a persoas maiores ou dependentes. En moitos casos con doenzas neurodegenerativas e con grande dependencia. Tendo coñecemento desta situación, desde o Bloque Nacionalista Galego vimos defendendo con urxencia acometer unha reforma estrutural do SAF para adaptalo á realidade e ás necesidades actuais, que permita garantir mellores condicións laborais, salariais e salariais das traballadoras. Tamén no referido á súa protección, así como garantir unha mellor prestación do servizo ás persoas usuarias. Para o Bloque Nacionalista Galego, o asesinato de Teresa Jesús debe supor un punto de inflexión para introducir mudanzas, especialmente normativas, que melloren a prestación do servicio e otorguen máis garantías e mellores condicións laborais para as traballadoras e as entidades e administracións responsables do servicio ao tempo que se garanten os dereitos das persoas usuarias. Por todo o exposto e con anterioridade, polo que o Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello a moción que propón os seguintes acordos. Primeiro, o Pleno do Concello de Fene lamenta o asesinato da traballadora do SAF do Concello de Porriño, Teresa Jesús, e amosa o seu apoio e solidariedade coa familia e compañeiras. Segundo, instar a Xunta de Galiza a cambiar o modelo actual do SAF e que sexa a Administración Autonómica a que asuma a xestión integral do SAF vencellado á Lei de Dependencia. Terceiro, mentras non proceda a materializar este cambio de modelo, reclamamos a incrementar o prezo a hora que chega a Xunta de Galiza ata axustarse ao custo real e efectivo do servicio, mínimo 20 euros a hora, tendo en conta as características da prestación do servicio. B. Abrir de xeito inmediato unha mesa de traballo cos concellos galegos a través da FEGAMP e coa representación das traballadoras e representación empresarial do sector do Servicio de Axuda no Fogar, co obxectivo de elaborar protocolos de prevención e intervención en casos de agresión e ou amenazas no domicilio, violencia machista ou discriminación, cuxas conclusións leven a aprobar as modificacións normativas oportunas que permitan adoptar de modo inmediato medidas de suspensión temporal ou total de servizos en caso de denuncia por agresións, amenazas, violencia machista ou discriminación, entre outros. C. Recuperar o informe social previo á selección do recurso, elaborado polos Servizos Sociais Comunitarios, pois é un instrumento que mellor pode garantir o acerto no modo en que debe abordarse en cada caso a prestación material do servicio que legalmente lle corresponde ás persoas usuarias. D. Introducir un novo modelo de prestación do servicio que sustituya o actual, baseado en horas con o obxectivo de mellorar as condicións laborais das traballadoras e favorecer unha xestión máis eficaz e eficiente do SAF, e que se introduce a prestación do servizo por dúas traballadoras cando o informe social determina a existencia de risco medio ou maior nese ámbito familiar. E modificar as ratios que fixan o persoal técnico mínimo exixible ás empresas prestadoras deste servizo, reducindo o número de persoas usuarias por cada técnico ou técnica. Cuarto, dar conta deste acordo á Consellería de Política Social da Xunta de Galicia e os grupos parlamentarios do Parlamento Galego e á FEGAMP. E precisamente estamos no Concello coa licitación e ese precio orientativo que marcamos de 20 horas está salindo en 21 horas con 60 ou con 70 aproximadamente. Quero dicir que, efectivamente, é un servizo que estamos asumindo os concellos dunha maneira totalmente desproporcionada, tanto no ámbito competencial como no ámbito económico. Partido Popular. Bueno, o Partido Popular quería introducir unha emenda a esta moción. É unha emenda pequena e, ademais, creo que totalmente xustificada. Bueno, todos somos conscientes que existe unha lei de dependencia que foi aprobada, eu creo que gobernaba o señor Zapatero, e todos somos conscientes que esa lei de dependencia, ao igual que ora se acaba de facer coa lei ela, desgraciadamente, non se dotou de absolutamente ni un solo euro. 0 euros para a tramitación e o desenvolvemento desa lei.
Todos temos que ser conscientes que dentro desa lei o que se atribuía eran unhas competencias nos que as comunidades autónomas asumirían un 50% deses servicios que se iban a prestar a través da lei de dependencia e o Estado asumiría ese outro 50%. Dito isto, o Estado español non está a asumir ninguna parte das súas competencias e entendemos pola súa parte que ustedes reclamen á Xunta a asunción dun servicio que por parte do goberno de FENE se di, do Bloque Nacionalista Galego, que non é un servicio propio municipal. Podremos ter algunhas dúbidas ao respecto de quen sería tamén competencia, pero certo é que fai uns anos para este mismo bloque municipal, para este mismo voceiro, a competencia era da Diputación da Coruña, daquela gobernaba o Partido Popular. Podemos recopilar esa información. Pero dito isto, sí que é certo que os concellos de menos de 20.000 habitantes pois sí que están a asumir unha serie de competencias que o mellor supoñen unha carga para municipal. Tamén é certo que a Xunta de Galicia está asumindo o seu compromiso, pero que aquí está claro que quen non está asumindo o compromiso é o Goberno do Estado, porque ten que facerse cargo de todo iso. Por iso a nosa primeira, queríamos aportar esta emenda, que sería incluir unha nova cláusula, que era continuar reclamando ao Goberno de España o cumprimento da Lei de Dependencia que lle obriga a financiar o 50% do custe dos servicios, así como o pagamento á débeda con Galicia e os galegos por ese incumprimento. Como agora xa non sei como é o sistema, se o primeiro fago a emenda, usted responde, entramos ao debate, que nos diga a señora secretaria. Non, hasta aí chego, digo, se sigo falando a moción. Non sei, usted dirá. Sigo? Vale. Despois, que vamos a dicir do asesinato de Teresa de Jesús, desta traballadora do SAF? É algo incomprensible, como incomprensibles son absolutamente todos os asesinatos que se producen no día a día. Foi unha situación tráxica, totalmente condenable e, o mellor, incluso hasta previsible. E digo isto en relación con ese informe social. Temos que ser todos conscientes que a administración é moi lenta e en determinadas situacións é demasiado lenta. Para exemplo, o temos no noso concello. Pola ratio dos nosos habitantes, creo que con 2 traballadoras ou traballadores sociais, me refiro a traballadoras porque realmente a nosa plantilla, non sei agora, pero durante moitísimos anos estuvo totalmente composta por mulleres, pois sería de 2, non? En FENE contamos durante todos estes últimos anos con 4 postos que se ven tamén apoiados por unha traballadora que está no centro de saúde que depende directamente da administración autonómica, non? E en FENE nos atopamos nas resolucións da alcaldía con algo obxectivo. Peticións de servicios de axuda do SAF básicos tramitados, solicitados na primeira semana do mes de febreiro do ano 2025 que se concederon agora, en decretos aprobados o 2 de xullo, 5 meses despois. O mellor a decisión adoptada, me imagino que a raíz da desaparición deste informe social que tramitou con ese decreto a Xunta de Galicia, pois se axilizará de alguna maneira. É que temos que ser conscientes. FENE, 5 meses para algo como solicitud, acreditar os medios económicos para saber a cuantía que se vai a asumir, aportar algo. 5 meses. Que increíble. Cando FENE ten máis do doble das persoas que se terían que encargar para a nosa poboación. Entonces, con este decreto que se aprobou na Xunta de Galicia, o que se pretende é que as familias teñan un pouco de desafogo da súa situación, un complemento económico, e realmente está comenzando a andar e vai a tardar meses en facer sentirse, tanto para o bo como tamén para o malo, non? Para as dúas circunstancias. Vas a ver se é unha solución que pode paliar, mellorar, porque todos temos que ser conscientes. É algo nos que nos temos que centrar todos, non no Concello mellor que nas nosas competencias, pero sí en administracións superiores, Xunta de Galicia, Goberno do Estado español, porque realmente, por fortuna, por desgracia, cada vez vamos a vivir máis, cada vez hai máis xente maior,
E este é un servicio, xa o di, servicio básico, non, que ten que ser super básico, mellorar as súas condicións, mellorar as súas prestacións, incluir máis prestacións, evidentemente que sí. E como non, todo eso leva aparexado que teñen que mellorar as condicións das traballadoras e os traballadores que están a prestar este servicio, principalmente, por desgracia, das traballadoras, porque realmente é un sector no que poucos homes todavía non están incluídos. E evidentemente que está convertindo en un sector básico e por eso nos entendemos que hai que cambiar este modelo de situación actual do SAF, que inclúa máis prestacións, que nese sentido o decreto da Xunta de Galicia tamén as inclúen, pero tamén é certo que a Xunta é unha peza fundamental, pero non é a única. E que a estes acordos do precio hora do que se lle está a pagar o personal do Servicio de Axuda no Fogar son pactadas no ámbito da FEGAM. Pero tamén é certo que dentro do ámbito da FEGAM, desde o ano 2021, non se revisa ningún destes criterios. Eu creo que xa estamos no ano 2025 rematando como quen di, e xa era hora que por parte da FEGAM se puxeran a tratar este tema en debida forma e unificar os criterios. Temos que ir pensando nun novo modelo de servicio de axuda no fogar, un modelo que ten que ser igual absolutamente para todos e entendemos que se teñen que implicar todas as administracións e, sobre todo, as que están comprometidas, pois asumir a súa responsabilidade. O Partido Popular, coa introducción desta emenda, nos parece xusta, axustada a dereito, pois votaría a favor desta emenda, desta moción, perdón. Bueno, a emenda queda aceptada. Vale, Partido Socialista. Sí. O Partido Socialista presentoulle ao concelleiro unha emenda para ver se era aceptada. A emenda contiña 4 puntos, pero unha vez escoitado o concelleiro vaime permitir que a reduzamos a 2 puntos, o punto terceiro e o punto cuarto. Non sei se procede que se lea agora, sí? Vale. Non, ya, claro, pero non sei se quería que intervir el ou non. A ver, esta emenda de adición nos puntos que queremos engadir sería, primeiro, constitución dunha mesa, a creación dun observatorio sobre o sistema de dependencia en Galicia no que podamos obter datos sistemáticos da prestación do SAF. Disculpa. E segundo, a elaboración dun plan estratégico de servicios sociais, tal e como recolle a Lei de Servicios Sociais de Galicia, de forma que os servicios sociais comunitarios poidan actuar de xeito coordinado e conforme aos servicios que lles son propios. Nada máis. Ben, se fala da demora continuada dos expedientes do SAF, de dependencia. Ben, é certo que no Concello levan certa demora estes expedientes, pero este grupo municipal tamén é consciente das continuas baixas laborais das traballadoras deste servicio, o cal fai que haxa demora. Quizáis con esta, se non houbera tanta baixa laboral, seguramente os expedientes sairían máis adiante. Pero non hai que esquecer, este concelleiro que está falando o ten clarísimo, que a señora coordinadora do Departamento de Dependencia da Coruña falou con este señor no mes de abril por teléfono e comunicoulle que a demora dun ano e un mes que levaba o expediente da súa nai debíase a que nada máis que había 2 persoas para toda a provincia da Coruña para resolver os expedientes. Con 2 persoas, por moito que a señora conselleira cambie e modifique legislación e quite informes sociais, non se pode facer nada máis. Pero miren vostedes, non sei, a veces non me gusta
individualizar as intervencións, pero eu vou dicir unha cosa. No mes de maio recibimos, despois de un ano e 2 meses, no mes de maio recibimos a revisión da dependencia na nosa casa. Eu vou dicir máis, no mes de maio aínda non recibimos o escrito. Cando se nos dixo verbalmente que estaba en grado 3 a nai deste de quen fala. Pero non recibimos o escrito, non podemos facer nada todavía. Os servicios do Concello, se non recibo o escrito das horas que lle corresponde agora, que é un incremento de horas, pero non podemos facer nada, non podemos solicitar nada, pois estamos á espera. Xuño, xa non vamos a falar de maio, xuño, xullo e o que levamos de agosto, para facer un escrito dicindo é de traca. Pero, ben, lamentamos que tuvera que darse un asesinato para que todos nos poñamos agora a pensar no servicio de axuda no fogar e que fai falta actualizar todo o que envolve este servicio, que a verdade é que é o servicio que máis deberíamos de cuidar, porque é o que trata dos nosos maiores, das persoas máis vulnerables. E o temos como o temos. E o temos como o temos por culpa de todos. Aquí non é ni goberno ni oposición tal. Se todos tiveramos voluntade para poder traballar para mellorar a calidade de vida das máis vulnerables da nosa sociedade, que son as persoas dependentes, outro galo cantaría, seguramente. Non quero abondar nada máis, simplemente nos vamos a votar a favor da moción do BNG, acepte ou non as nosas enmendas. Quedan aceptadas as enmendas. Esquerda Unida. Bo día. Bueno, independientemente de que poidan existir baixas en calquera departamento, eu entendo que cando unha persoa está de baixa terá as súas razóns. Creo que moitas veces é falta de persoal. E vou facer o mesmo que o señor Ayala, vou poñer un exemplo persoal. En servicios sociales deste Concello lle tramitaron a meu pai unha tarxeta destas para o coche polas dificultades de mobilidade de meu pai. Unha vez solicitado e enviado todo á Xunta, tardaron 18 meses en chamalo, que pola edade que ten, pois igual casi nin chegaba. Cando chegamos á revisión, había 2 persoas e aquilo estaba petado de xente. Había unha traballadora social, que foi a que nos atendeu primeiro, e unha doutora, que unha vez atendido a meu pai, nos dixeron que máis ou menos nun par de meses recibiría a resolución. Esa resolución tardou 10 meses máis. Entendo que non é cuestión de a xente que haxa no Concello, que máis traballadoras ou menos, entendo que hai tamén unha falta grande de persoal. 2 persoas no edificio da Xunta en Ferrol para atender todos estes casos de dependencia, que cada vez son máis, pois é inviable, lóxicamente, teñen que tardar 18 meses. De feito, nese momento nos recomendaron, lle dixeron ao meu pai, vaya usted pidiendo la dependencia, se algún día la quiere, porque le vamos a tardar como unos 2 años. Entón, bueno, pois ao mellor eso tamén é algo que hai que axilizar, sin culpabilizar, simplemente decir, bueno, pois aquí hai que axilizar. Eu entendo que, bueno, cando hai alguén de baixa, pois é porque realmente precisa estar de baixa, o que hai que facer é ter máis personal disponible. Nos vamos a votar a favor da moción. Bueno, en relación ás emendas, como dixo a alcaldesa, as aceptamos ambas. Nos parecen, además, que aportan, melloran o contido do que se propuxo, non? O que sí queremos indicar é que non podemos decir no pleno cuestións que non se axustan á realidade, non? O Estado financia, e eu non son un defensor do goberno de Pedro Sánchez, pero financia. Non chega ao 50%, pero financia. A propia conselleira daba a queixa de que pasaban do 40% no ano 23 ao 34% no ano 24. Por tanto, nós estamos de acordo en exixirlle o 50%, ese o que están comprometidos, e que paguen, evidentemente, o que deben. É dicir, a débeda histórica acumulada neste ámbito, non? O SAF básico, outra cuestión fundamental, o SAF básico tardou 5 meses e, efectivamente, é tempo.
pero non é o SAF de dependencia. O SAF de dependencia, que ven regulado por unha lei e que fala de prazos concretos, a Xunta primeiro tarda en dar ao grau de dependencia meses e despois tarda en resolver o expediente meses. E intenta axilizalo eliminando o informe social da traballadora social de base, que para nós, que o decimos na moción, é un erro, porque quen coñece as persoas e quen debe prescribir ou orientar que servizo lle vai mellor a unha persoa é, en este caso, a traballadora social que teñe de referencia no noso Concello. Entón, as causas do retraso no SAF de dependencia, que son entre 6 meses e un ano e pico, en moitos casos, en algúns casos, pero vamos, que estamos falando de meses, ben derivado da burocracia excesiva da Xunta, da ralentización da burocracia nos departamentos da Xunta, e en moita menor medida na implementación do servicio, que normalmente se implementa rápido no momento que está aprobado, e menos ainda a burocracia municipal, que é a menos, non? Tanto o informe médico como anteriormente o informe social iban bastante rápido no momento que a persoa se interesaba. En todo caso, agradecer as aportacións, e eu creo que entre todos os grupos temos que facer unha reflexión sobre o funcionamento do servizo, que no Concello de Fene en concreto custa moitos cartos, pero probablemente, con orientación axeitada, eu non son quen para decir se ten que costar máis ou menos, pero sí que hai que buscar fórmulas de atención á dependencia diferentes ao propio Servizo de Axuda no Fogar, e a min se me ocurren os centros de día, residencias e outras que poda haber, que non son eu especialista na materia, pero sí que ten que haber casos que teñen que ter outro tipo de tratamento, que o Servizo de Axuda no Fogar non é o propio suficiente nin para a persoa que traballa, nin para a persoa dependente atendida. Entón, eu creo que en todos os ámbitos hai que actuar, e eu creo que recuperar o informe é algo, o informe social é algo fundamental. Pois pasamos a votar. Queres falar, Partido Popular? Bueno, eu creo que xa o deixei claro na miña intervención. Eu non dixen que o Estado non aportaba ni un solo euro, pero que non chega o compromiso, que non incluíra cando aprobou a lei de dependencia. O señor Rodríguez Zapatero adotou de 0 euros. De 0 euros. Como agora se acaba de aprobar unha lei, a chamada Lei ELA, e adotou de 0 euros. Entonces, con 0 euros, o papel todo o aguanta, pero que non se poden executar. Non hai nada. Papel mollado que se pode tirar polo río abaixo. Para exemplos, os temos no Concello. E sí que é certo, non o di o Partido Popular, mire, un informe do propio Ministerio de Derechos Sociales, Consumos e Agencia 2030, na memoria do análisis do marco normativo da Lei de Dependencia deste ano. La financiación originalmente planteada por la memoria de la Ley de Dependencia no se alcanzó, ni en términos absolutos ni en términos relativos al cumplimiento del objetivo de financiación del 50%. É unha cita literal dun documento presentado ás comunidades autónomas polo propio Ministerio. Precisamente na moción unha emenda é para que realmente cumpla con ese 50%. E máis, recientemente escoitaba eu, na radio, que un dos pactos que se están a tratar antes das vacacións de todo o mundo, incluído o presidente, co País Vasco, é precisamente chegar a ese 50% de financiación que se lle debe cos retrasos tanto a Galicia como ao resto das comunidades autónomas e suplir esa financiación que nos estivo a dar. Non, pasa o mismo coa Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia aporta para este servicio de dependencia, pero é que xa dixo ao principio, o mellor o ten que asumir enteiramente. E respecto á tardanza, o mellor non hai máis personal porque non estamos recibindo os cartos que temos que recibir do Estado para poder financiar e contratar. Eso por un lado. Non falei de baixas de servicios sociales, nin simplemente de ratios de servicios e de prestacións. Precisamente este decreto, no que un dos puntos que se sinalaba era a eliminación dese informe social,
Este decreto ten máis medidas, como xa expuxen, que non é a única e que o principal é adaptar. E, sobre todo, é reducir eses plazos da tramitación da lei de dependencia. Non é certo que vayan con un informe solo, porque sí que se vai necesitar un informe médico e un informe social. Decía o concelleiro, o voceiro do Bloque Nacionalista, que o veciño ten trato coas traballadoras sociais. Non é así, de Fene. O veciño, por fortuna, por desgracia, con que entre trato principalmente co médico. Coñezco moitísimos veciños xa entrados en edad que na vida foron a servicios sociais e posiblemente moitos non sepan nin que servicio se presta. Non é culpa de servicios sociais, non é culpa deste goberno, non é culpa do anterior. O que quere unha persona cando está nesta situación, dalle igual que yo tramite. A señora que veu un día pola calle, como se non a veu, como se yo tramita de tramar. O que quere é solución e rápido. E precisamente o que se reduce a presentación desos dous documentos, a valoración, ese programa individual de atención, o que se chama PIA, vaise facer ao mesmo tempo, a verdad, se acaba de aprobar agora mesmo, e veremos como avanza unha vez que empece a rodar, que o mellor é totalmente unha desgracia e que volver atrás. O que sí, creo que coincidimos absolutamente todo, e nese sentido vai recollendo a moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, que a isto hai que darlle unha volta, que temos uns traballadores que teñen unhas condicións, que somos dos que dependemos, porque sí que dependemos deles, dependemos para que nos cuiden, para que atendan unha persona maior para poder ir a traballar, e que sí que hai que mellorar a situación e o sistema de prestación, tanto para o usuario, pero tamén e principalmente para o traballador que presta este servicio. Nada, concelleiro, queres? Nada, en canto a financiación, a única referencia que lle fixen foi que vostede na súa intervención afirmou moi categóricamente que dotaron con cero a lei, non? E por iso votamos a favor da emenda e ya incluímos na moción. Estamos de acordo. O Estado financia mal e a Xunta financia mal. E ao final paga o Concello os veciños e veciñas de Fene. E non pagamos o 25%, pagamos máis. Só hai que mirar os números. Esa é a cuestión. Se non se trata de buscar, de ir disparando a ver quen ten máis culpa. A cuestión é que hai unha lei que marca uns contidos que non se están a cumprir. E nós o queremos, creo que todos estamos no pleno de acordo en que se cumplan. É dicir, que para poder prestar o servicio mínimamente como di a lei, polo menos hai que cumprir a lei. E despois, a partir de aí, podemos empezar a definir melloras ou cambios no servicio. Pois pasamos a votación. Votos a favor da moción? Pois queda aprobada por unanimidade. E tiñamos outra, esta fixémola como unha proposta de declaración institucional, esperando que me comentaran algo pois os voceiros, surxindo accións para frear o xenocidio en curso na Palestina. Pasaré a palabra ao portavoz. Claro, non sei si aceptan os grupos. Intervimos ou No, intervimos? a pregunta que lle facemos dende o BNG é se acepta como moción institucional, pois asinamos todos e a lei alcaldesa. Se non aceptamos, se os grupos non aceptan como moción institucional, por unanimidade, digamos, pois a presentamos nós como moción directamente e quen queira aprobarla que aprobe. Bueno, o Partido Popular non vai a suscribir esta moción como unha declaración institucional. Simplemente, como unhas pequenas notas, esta moción se nos dá traslado dela. Bueno, recientemente, no mes de xuño, o Bloque Nacionalista Galego presentou unha moción en defensa do Estado palestino con contido, non era unha declaración institucional, e se trouxo a este pleno e se debateu. O sea, non fai nin un mes. Ahora se nos presenta esta moción, esta declaración, este documento se nos presenta na Xunta de Voceiros o luns pola mañán, tendo en conta que onte foi festivo en Fene, a prazo de 2 días. Entendemos que se tiñan tanta urxencia, unha declaración institucional ten que ser, para nós,
moitísimo máis estudiada e máis en un punto que, bueno, se xan entrar no contido da exposición de motivos, no que referiremos 4 notas simplemente. Eu creo que unha declaración institucional debe de comenzar con feitos reais e con feitos históricos. Todos somos conscientes da situación que se está a vivir en Gaza. Somos conscientes. Somos conscientes de que a axuda humanitaria non está a chegar ali. Pero creo que debíamos de reflexionar un pouquiño máis na situación que ali existe e que hai un punto de inflexión. Non digo eternamente nos anos que todos crecimos con esta situación, pero sí é certo que hai un punto de inflexión que tamén se debe de facer e de reflectir neste lado, non? Se blanquea a un grupo terrorista, como é o grupo Hamas, se blanquea totalmente, non se fai referencia a un feito que ocorreu en outubro do ano 2023, non se fai referencia á situación de todas aquelas persoas que están rehens polo goberno de Hamas e absolutamente nada, non? Entón, entendemos que unha declaración institucional ten que recoller todo. Eu entendo que, ao mellor, a ignorancia é moi atrevida, non? E eu creo que este é un tema que é moi difícil posicionarse. A ustedes lle pasa co tema de Ucrania e Rusia, non? O sea, é un tema que se trouxe aquí posicionarse en contra de Rusia, pois lle supón a ustedes tamén un gran problema. O Partido Popular posicionarse contra de Israel, non. Pero entendemos que unha declaración institucional posicionarse en contra do Estado de Israel, non, e do Estado de Israel. Posicionarse en contra do Estado de Israel ao Partido Popular non lle supón ningún inconvinte. Igual é que alguén non sabe neste pleno cal Israel e cal Palestina, porque pode ser polas caras que estou vendo. Non lle supón ningún problema. E máis, recentemente, escoitamos en Europa algún tipo de declaración neste sentido por parte de diputados do Partido Popular. Pero sí que é certo, a ausencia, pois podemos entendela. Que se faga con unha declaración institucional así, a prisas e correndo, creo que debería de ser máis estudiado. Recollemos noticias dos periódicos, ustedes presentaron esa moción, ustedes, o Bloque Nacionalista Galego, presentou esa moción no Concello de Vigo a de xuño, despois outra moción que non era unha declaración institucional que era isto, o PSOE lles votou en contra, despois fixeron un remesión. En fin, que a mesma declaración institucional e moción que presentan todos lados. Por eso, si ustedes a queren presentar como moción, lo entendemos, vamos a votar a favor da ausencia e nos parece todo perfecto. Pero, como declaración institucional, consideramos que está un pouco coxa de puntos que habería que introducir. Partido Socialista. Hai que votar. Ao Partido Socialista, perdón. Vindo que non vai sair como declaración institucional, a cal estábamos de acordo, pois, nada, se a presentan como moción, votaremos a favor. Entendo que estamos falando da ausencia, non? Vale, nós, como estábamos de acordo xa... Perdón, eu preguntei se a consideraban os grupos como declaración institucional. No momento que un grupo non a considera declaración institucional, pero que se posicione todo o mundo, e logo falamos de ausencia. Vale. Bueno, pois nós estábamos de acordo xa co tema da declaración institucional, e visto que non sai adiante como tal, solicitamos poder engadirnos á moción e que se presente a conxunta. Vale. Si, a urxencia da moción ben determinada. A intención, obviamente, era presentar unha declaración institucional, a transformamos a moción do Grupo Municipal do BNG a que se suma a Esquerda Unida e sin ningún problema. A urxencia ben determinada porque podemos ser absolutamente cínicos e indiferentes. Nós non. É dicir, hai unha situación en Gaza de xenocidio. O que pasa é que o problema que hoxe en día, como hai un animal dun presidente que chega ali e di que vai facer un resort
e para iso hai que explanar todo con seres humanos incluídos e que os papen os veciños, porque a máis o dixo así, en vocabulario norteamericano, de basto, animal, bruto, un ser despreciable absolutamente, que se non apoiara a Israel, pois teríamos isto resuelto fai tempo, non? Entón, a cuestión da urxencia, non poden seguir persoas morrendo de fame. Non pode estar Gaza acosada nunha situación na que están cos gazatíes na situación que están. E a razón é esa. E podemos mirar para outro lado, podemos empezar a argumentar cousas raras, pero aquí hai seres humanos que non son responsables de nada máis que de estar encerrados nun cacho de territorio e que esa é a razón pola que facemos esta proposta. Votamos a urxencia. Votos a favor? Unanimidade. Vale, pois... Procedo a ler agora a moción, non? Petición de urxente de axuda. Estamos morrendo. Os bombardeos israelís son implacables. As vítimas son as mulleres e os nenos. Non quedan lugares seguros. Sen comida, sen auga, a fame está espallándose rapidamente. Esta guerra en Gaza debe rematar. Por favor, fagamos que as nosas voces se escoiten antes de que o próximo ataque aéreo nos silencie. Esta é a publicación realizada o 19 de maio polo xornalista Anas al-Sharif desde Jabalía, acompañada dunha foto dunha crianza palestina chorando de desesperación. Non podemos ficar indiferentes diante do alcance e consecuencias do xenocidio que está a desenvolver o goberno de Israel contra a población de Palestina na faixa de Gaza. As accións deste goberno xa provocaron máis de 52.259 mortos, das que 15.000 foron nenas e nenos. 117.416 persoas feridas e casi 2 millóns de desplazadas á forza, o que ven a representar o 90% da poboación. O bloqueo imposto por Israel non só impide o acceso de axuda humanitaria, senón que provoca deliberadamente escaseza de alimentos e produtos esenciais para a subsistencia. Os ataques destruíron vivendas e infraestructuras esenciais. Unha agresión xenocida contra o pobo palestino que se pon un claro crime contra a humanidade de acordo co dereito internacional. Os bombardeos masivos, mesmo contra hospitais, convois de ambulancias, universidades ou campos de refuxiados, os cortes de suministros básicos como auga ou luz, os alimentos e medicamentos ou o bloqueo do acceso á axuda humanitaria en ningún caso poden ser entendidos como mecanismos de lexítima defensa. Son elementos dunha política de asedio xenocida que agravan a xa de por sí durísima situación provocada polo bloqueo imposto á Franxa de Gaza desde 2007, que levou a ONU a considerar as condicións dese territorio como impropios para sustentar a vida humana. A absoluta prioridade de lograr un cesamento do fogo inmediato e incondicional dos ataques ordenados polo goberno de israelí contra a faixa de Gaza, así como unha urxente apertura de corredores humanitarios seguros para poder asistir á población palestina. Compre, ademais, iniciar un proceso de negociación política con respaldo internacional para procurar unha saída pacífica, xusta e estável neste conflito que se basee no cumprimento das resolucións das Nacións Unidas. Neste sentido, é necesario abordar esta escalada no contexto do seu conflito histórico, no que Palestina sofre 77 anos de brutal ocupación baixo un sistema de auténtico apartheid, no que Israel incumpriu de forma reiterada e impune as resolucións da ONU, tanto da súa Asamblea Xeral como do seu Consello de Seguridade. Ao longo destas décadas, Israel non só impediu a existencia dun Estado palestino, senón que ocupou os seus territorios, aproximadamente o 70% do territorio palestino desde 1948, mediante asentamentos de colonos declarados ilegais segundo a Resolución 2334 do Consello de Seguridade da ONU. Someteu a súa poboación a todo tipo de vexacións e maltratos, asasinou a dirixentes palestinos, meteu no cárcere a centos de persoas de xeito extrajudicial, levantou o muro da vergoña, declarado tamén ilegal, lanzou ataques que se saldaron con milleiros de persoas mortas e feridas, impuxo un brutal bloqueo á faixa de Gaza. As conversacións de Xenebra de 1949 e os seus protocolos adicionais obrigan os Estados a previr e sancionar o xenocidio e os crimes de guerra. Informes de organismos como a ONU
Documentan que Israel cometeu actos que poden cualificarse como xenocidio en Gaza, incluindo ataques indiscriminados contra poblacións civis, bloqueo humanitario e desplazamento forzado. Ademais, o Tribunal Penal Internacional emitiu ordes de arresto contra os altos cargos israelís por presuntos crimes de guerra e contra a humanidade, e a Corte Internacional de Xustiza está a tramitar a denuncia contra o Estado de Israel por cargos de xenocidio polas súas accións na faixa de Gaza. É hora de que a comunidade internacional actúe para poñer fin ao masacre contra o pobo palestino e facer cumprir a Israel as distintas resolucións sobre os territorios ocupados, de xeito sistemático ben incumprindo, sen ninguna consecuencia, e garantir o dereito ao pobo palestino a dispor do seu propio Estado libre e soberano, así como a efectivización do dereito ao retorno das e dos refuxiados palestinos ao seu país. Con este objetivo deben actuar o conxunto de institucións e administracións, tamén a nivel municipal, desplegando accións concretas e firmes. Polo tanto, os grupos municipais do Bloque Nacionalista Galego, Esquerda Unida de FENE, queren expresar o seu total rexeitamento á condena, e o Partido Socialista queren expresar o seu total rexeitamento e condena as accións xenocidas do Estado de Israel na faixa de Gaza e a demanda de paz, liberdade para o pobo palestino, exixindo o cumprimento das resolucións da ONU e o dereito internacional humanitario, e garantindo o seu dereito a dispor do seu propio Estado libre e soberano. Segundo, declarar a persoa non grata a Benjamín Netanyahu e as persoas que fan ou fixeron parte do seu gabinete gobernamental desde o 7 de outubro de 2023 pola súa responsabilidade na catástrofe humanitaria provocada en Palestina. Terceiro, instar ao goberno español a efectivizar o embargo total de armas acordado polo Congreso contra o Estado de Israel e aplicar de maneira estricta os tratados e convencións ratificados polo Estado español para garantir o dereito internacional humanitario, aplicar a inmediata suspensión ou bloqueo de calquer tipo de relación comercial e a ruptura de relacións diplomáticas co Estado xenocida, así como apoiar de maneira activa as accións da Corte Internacional de Xustiza para que sexan xulgados os criminais de guerra e se poña fin á ocupación de Palestina. Promover no seo da Unión Europea e a nivel internacional accións enérxicas para frear o xenocidio en curso na Palestina. Cuarto, instar a Xunta de Galiza a suspender calquer cooperación directa ou indirecta en calquera ámbito co goberno de Israel ou entidades dependentes deste. Despregar no ámbito da acción exterior unha ofensiva para denunciar o xenocidio en curso en Gaza, suspender de maneira inmediata e resolver todos os contratos públicos da Xunta e os seus organismos e entidades dependentes con calquera empresa ligada directa ou indirectamente á xustiza militar, á industria militar e defensa de Israel. Colaborar co envío de axuda humanitaria para a atención da poboación palestina. Quinto, comprometerse como entidade local a colaborar no envío de axuda humanitaria para a atención da poboación palestina. Joaquín, aderidevos á moción? Sí. Vale, Partido Popular. Bueno, como decíamos ao inicio, en relación con por que entendíamos que non podería ser unha declaración institucional, que non poderíamos suscribir, entendemos que está un pouco cosa. E queremos, por recordar, o 7 de outubro de 2023, Hamás atacou a Israel. Foi brutal, máis de 1.200 falecidos civiles, secuestrados, algo que é injustificable, non? E o que é injustificable é que Israel respondeu con unha guerra total, desmedida. Hamás non representa a todos os palestinos. Reprime, controla a súa xente como se fora un escudo, e Israel tampouco defende os seus veciños, os seus cidadáns. Castiga a millóns polos crímenes que cometeron uns poucos. Hai que entender que cada vida perdida, tanto israelí como palestina, teñen o mesmo valor e ten que ser unha ferida na nosa conciencia, na de todos, con independencia do lado no que residan. E en medio desta guerra, pois existe unha verdade que non se di o suficiente. O pobo palestino está atrapado entre dous fuegos
Por un lado, a ocupación israelí, que dende hace décadas e décadas lles nega os seus dereitos, lles impide moverlles libremente, quítalle as súas terras e os somete a un sistema que moitos organismos internacionais califican como un apartheid. Por outro lado, está Hamás, un grupo armado que goberna Gaza con man de ferro. Reprime a súa xente, os utiliza como escudos, utiliza infraestructuras civiles das que carece, das que lle nega os seus propios cidadáns para fines militares e pon en perigo os mesmos palestinos que di defender. Os palestinos, o que está claro é que non escolleron esta guerra. Moitos ni siquiera escolleron a Hamás naquelas eleccións democráticas que houve fai tanto tempo e dende fai moitos anos non teñen posibilidades de cambiar de goberno porque non existen eleccións. Non teñen nin voz, non teñen nin garantías. Son vítimas dunha ocupación, pero tamén dun autoritarismo interno. Dito isto, nos consideramos que o que temos que pedir é que se garantice esa axuda humanitaria a franxa destas vítimas que son realmente as persoas que viven aí e que desgraciadamente non se está garantizando. E todos ser conscientes que Hamás e Netanyahu se necesitan un ao outro, porque xustifica as súas accións. O día que aparezca un señor, me acabo de olvidar ahora mismo do nombre, como aquel presidente que tuvo Israel, que despois o asesinara, un terrorista que igual no ano 93, Israel. Pois o mellor podemos volvernos a sentar, pero de aquela jamás tamén quedará totalmente inxustificado e as súas accións. O Partido Popular vais a ter en esta moción, como tamén fixo no mes de xullo, entendemos que algúns dos puntos son totalmente correctos e evidentemente das nosas palabras se desprende que os apoiamos, pero en outros realmente está bastante coxo. Hai que facer unha condena total. Eu só quería dicir unha cousa, que estaba vostede focalizando o problema tamén en Hamás, e hai que lembrar que Israel xa levaba matando nenos e nenas 20 anos dende que jamais existira. Focalizar o problema tamén en Hamás como dicindo, bueno, es que Israel mal, pero que tamén Hamás... Non, Hamás era unha resposta a un xenocidio que se leva facendo ali dende fai moitísimos anos. Nada máis. Partido Socialista. Ben, somente apuntar que na mente de todos está a palabra xenocidio e non creo que ninguén dos aquí presentes na sociedade civil poda decir que é outra cousa. Se está dando un xenocidio claro e llano desde fai moito tempo. Non é excusa que jamás, que o grupo terrorista jamás secuestrara e matara a civis do Estado de Israel para xustificar o que está acontecendo agora. Agora, a parte dos bombardeos sistemáticos, das incursións das tropas do goberno de Israel, a parte diso, temos que a axuda humanitaria está bloqueada, non chega, e cando chega, por riba, matamos as persoas, as persoas que se acercan a collela. Vamos, eso xa é como... Non quero dicir máis nada, porque a verdad, cada vez que vexo un telediario da cadea que sea, cada vez que abro un periódico da portada que sea e vexo relatos de crimes cando a xente vai a buscar alimentos para non morrer de fame, é que é para non morrer de fame. E a verdade é que se me fai as tripas, se me fan o corazón, se me empequenece. Moita xente estamos pasando moi mal co problema que está surdindo en Gaza. A verdade é que moita xente. Eu, na miña familia, non podemos falar deste tema, porque cando falamos, pois choramos e nos ponemos tal. Non entendo esta situación. E non entendo que a comunidade internacional non dé un golpe na mesa e diga ata aquí chegamos. Israel
bloqueo internacional a todos os niveis, non somente comercial, sí, non somente comercial, de todo tipo. Non deixamos sair a un israelita do seu Estado. A ver, son capaces de aguantar así. Esquerda Unida. Sí, bueno, aparte de suscribir totalmente as palabras que acaba de dicir o señor Ayala, eu solamente vou comentar unha cousa. Eso que estes días desconecto bastante deste tema, pero pensar que hai xente asesinada só polo feito de ir a recoller alimentos, outro día, o pouco que vexo, porque eu xa nin quero velo, o pouco que vexo outro día falaba un pai que decía que ele ia recoller alimentos porque senón os seus fillos ou as súas fillas, non sei o que eran, ian a morrer de fame e que arriscaba a súa vida para que os seus fillos non morresen de fame. E que solamente con isto, bueno, e que pouco máis hai que decir. Nos, evidentemente, pedimos precisamente adherirnos á moción porque estamos totalmente de acordo. Benega. Bueno, eu creo que desde o BNG non podemos de ningún xeito levar isto a un análisis xeopolítico da situación de Palestina e Israel. Eu creo que é un error, porque, primeiro, porque neste momento non é urxente. O urxente é que paren de asesinar persoas que o único que queren é estar vivas. Que, vamos, o delito é grave, non? Querer estar vivo é un delito. Entón, eu creo que a moción vai centrada neso, non? É dicir, en non esquecernos e reclamar, como representantes públicos, que non se pode tolerar o asesinato de persoas simplemente polo feito de estar vivas. Non hai outro crimen, non hai outra historia. Aí se están asesinando persoas vivas, simplemente por estar vivas. As matamos e punto. Da igual a axuda, da igual todo o demais. E con un objetivo claro, a extinción, a desaparición, o exterminio. Non, pero que o máis, despois da burrada de Trump, máis claro, auga, vamos a facer un solar e un resort, porque o sitio é maravilloso, claro, esplanado e con hoteles e bingos, que é o que sabe facer el, non? Por non decir outras cousas. Entón, claro, intentar isto movelo ao terreo do máis racional e político e tal é un erro. É dicir, a cuestión aquí é clara. Hai un Estado asasino, que é o Estado de Israel, non é o povo de Israel, senón o seu goberno, que está asesinando deliberadamente a todo o que se move ali. Dentro de Gaza e fora de Gaza, dalles o mesmo. E son capaces, además, de asesinar indiscriminadamente. E, curiosamente, cando queren atacar a Irán, matan al comandante, al non sei que, aí son finos, aí non tiran unha bomba nin fan ataques masivos. Aí son capaces de seleccionar o objetivo militar e eu non vexo que o mundo inteiro se revolva contra ataques perfectamente diseñados. Pode haber unha protesta, pero son ataques moi definidos. Aquí estamos falando de outra cousa totalmente diferente. Isto é unha locura. Isto é dicir, que non se pode ser máis inhumano que o que está facendo o goberno de Israel co povo palestino neste momento. E non vale decir, non, é que jamás, é que é raro que non existira jamás. Eso é o raro, que non existira. Porque quen é capaz de tolerar eso sistemáticamente ano tras ano? E xa non vamos falar de como se financiou e creou jamás. Deso xa se especula por aí, non? Non se especula, o dixo o propio Benjamin Netanyahu, que o promoveron eles. Entón, a cuestión cal é? Estamos a favor de que se pare de asesinar a xente indiscriminadamente ali, neste momento. Esa é a cuestión desta moción. E poden os gobernos do resto do mundo que non é Israel tomar medidas para actuar e poñerlle freo a esta locura? Pois ese é o que pide esta moción. Un pouco de sensibilidade e algo de acción sobre as medidas concretas que se poden facer para que o Estado de Israel varíe a súa conducta e, sobre todo, quen o apoia directamente, como é Estados Unidos e algún outro indirectamente, que deixen de axudalo. Eu creo, sinceramente, que hai esperanza no mundo. Outro día había 300.000 persoas en Australia, nada sospeitosos de ser pro-palestinos, que son bastante
situados no bloque anglófilo, non? E 300.000 persoas nunha ponte en Australia ali atravesando en Sydney, e era moita xente, e iso quero decir que os gobernos ao final teñen que moverse por onde queren os povos, non? Senón vamos mal. Popular. Bueno, solamente unha pequena cousiña o concelleiro que interviu. Mire, eu creo que non quero politizar, mire. Usted acaba de dicir nas súas palabras que jamás foi unha reacción a este tema. Yo podo comprar, pero que cantos anos fai que jamás ganou as eleccións? Por que non convoca eleccións? Por que ten un réxime autoritario? Por que están repoludos e gordiños e a súa xente morrendo? Por que utiliza instalacións civís e as militariza? Mire, neste país, como decían vostedes antes, polo simple feito de vivir, igual usted non o sabe, pero neste país houve xente que foi asesinada por ir a unha lista electoral, que eso préndelle, préndelle. E a maiores. No, pero eu falo xa de historia recente, que non sei cantos anos terá este señor, pero me imagino que os 30 os debe de ter. E entonces, no ano 99, eu creo que usted estaba vivo, non? Pois facendo as contas así de memoria. Entonces, o mellor recordo que pasou aquí durante 48 horas, o señor tamén que estuvo 500 días, te secuestraban, te mataban. Pero previamente, que usted ainda non nacera, neste país hubo un goberno que creou unha reacción. E usted sabe que reacción foi? Creación dos GAL. Coa reacción dos GAL pretendían asesinar a estes terroristas. Eso estaba ben, totalmente condenable. Neste país hai unha democracia e hai unha serie de normas e de leyes, e para xuzgar están os xuíces. Se unha persona asesina a outra, será por terrorismo, polo que sea, e o cumprirá. A veces as reaccións xurden con unha idea boa, como fixo o señor Felipe González e o resto de compañeiros do goberno, pero con moi mala base. Entonces, como antes o señor, tamén o señor Polo tamén decía, invadiu uns terreos para a creación dun resort frivolizando, eu lle fago un pequeno apunte aquí a isto, non? E entonces, o mellor, as boas ideas de base van negativamente. No abunde dos anos. E tamén usted, estes días, porque non hai que ver, non sei, quero decir, non sei cal será o que ustedes máis lle chaman facho espera da tele, porque eu non vexo ninguna, pero na primeira salía as imaxes dun señor que foi destos de outubro de 2023 cavando a súa propia tumba, un señor israelí. Eso usted tamén o condenará, non? Me imagino que usted tamén o condenará. Dito isto, sí que, mira, o que está claro é que o que está facendo este señor, e a facía ahora mismo o concelleiro do bloque, o señor Polo, hai unha serie de rumores sobre a creación. Volvo a reiterar as miñas palabras. Todos somos conscientes de que jamás necesita Netanyahu, porque o día que desaparezcan estes dous, unha formación, e este sinvergüenza, delincuentes, que xa podemos decir que son uns delincuentes todos, non teñen ningún argumento. Hai informes filtrados do exército israelí que guai que ganou Hamás, que así podemos justificar nuestra invasión, continuar con a nosa invasión, que non se deixamos claro en todo momento cal é o estado do povo palestino e cal é o noso entendemento. Pero non nos desviemos do importante. Nos entendemos a exposición os acordos a que se pretende chegar aquí e evidentemente que estamos de acordo con todos. Home, nos parece increíble o tema de que se rescindan os contratos, porque realmente o que acaba de facer Pedro Sánchez con algo que leva desde o ano 2023, rescindindo con el micrófono, ¡ay, qué malos Netanyahu! Ahora, por detrás, vamos e le compramos. Cando digo Pedro Sánchez, digo Podemos, que está no goberno, sentas ali na mesa ou non escoita nada. E agora rescinden este contrato que as arcas municipais xa estamos super bien, vaille supoñer un sablazo. Agora, non cando firmou, fai un ano. Por que o firmou? Entonces, un pouco de sentido común. Non, eu firmo un contrato, se o teño, non vuelvo a suscribir nada máis con ese gobierno israelí. E a comunidade internacional ten que presionar. E eu creo que todos os partidos políticos, incluído o Partido Popular, pese a quen lle pese, na Comunidade Europea, no pleno europeo, xa está deixando claro que se ten que garantir a entrada da axuda humanitaria na franja de Gaza. E o que se está a producir aí, evidentemente, roza o xenocidio.
Pero non podemos olvidar o que se encontra na Franca de Gaza, que se deberían de liberar a todos eses prisioneiros que levan máis de 2 anos sin poder volver coas súas familias. E como din ustedes, non, é que unha idea de paz ao longo do tempo non é o máis urxente. Pois o mellor non é o máis urxente, pero sí é o que teñen que ir camiñando. E non decir, ai, venga, niños, daros un beso, poneos bien. Non. A comunidade internacional ten que presionar para que aí exista un auténtico acordo de paz como realmente existiu no ano 93 e que desgraciadamente xa estaba este señor Netanyahu por detrás pois facendo das súas e non se puderon levar a cabo. Pero bueno, señora presidenta e alcaldesa, eu entendo que usted este cansada. Eu estou no meu turno de palabra. Me parece increíble esa intervención, tendo en conta que usted, que debe de respetar os turnos, despois da miña intervención, debería de falar o señor concelleiro do Partido Social. Non, falou o concelleiro do BNG. A que usted non quería falar? Non renunciou ao seu turno? Non, que despois falou. Non, as cousas por orden. Eu entendo que usted isto lle sature, pero é o que toca, o leva no cargo, como nós tamén o levamos no cargo o tema de falar. E entendo que a partir de agora usted cortará o micrófono e votaremos, non? Pois perfecto. Remata o concelleiro. Non lle cortei, Non lle cortei nada. Non, o que é increíble é que o pleno de momento dirixe a alcaldesa, non a portavoz da oposición. E normalmente o que presenta a moción pecha. Normalmente o que presenta a moción pecha. Non sei se o sabía. Vale. Pois entonces, se está claro, vamos a rematar o debate desta moción. Si, no, o problema disto é o cinismo e a verborrea. Mire, todos os presentes, e falo por todos os presentes, falo de todos os presentes, condenamos os ataques de Hamás, todos. Todos os presentes estamos a favor de que se liberen a todas as persoas secuestradas do mundo porque estamos en contra, lóxicamente, de que se secuestren persoas. Todos os presentes, claro, pero que esta moción vai a favor de que se pare de asasinar persoas en Gaza que se están asesinando hoxe. Os que se están asesinando hoxe, mañá, pasado, collendo comida, matándoos de fame, nun asedio brutal. Entón, se vostedes quixeran facer algunha consideración a esta proposta no momento 1, poderían tela feita, no momento 2, no momento 3, igual que fixeron sobre a moción do SAF. Non quixeron sumarse a esta moción. Teñen todo o seu dereito de facelo. O que non poden é buscar argumentos que son fora de lugar para para absterse ou non sumarse ou votar en contra desta moción. É o seu problema, alá a súa conciencia. Hai mortos de primeira e mortos de segunda e nós só vemos seres humanos que teñen dereito a vivir. E nós só vemos eso, seres humanos que teñen dereito a vivir. E claro, cando nunha intervención temos que volver a ETA para justificar a posición do voto, estamos mal. Cando temos que volver a ETA, estamos mal. Porque claro, o alcalde deste pleno no ano 36 tamén foi asesinado, coño. É que se empezamos a tirar para atrás, aquí, sabe? É dicir, todos temos maneiras de argumentar buscando o que pasou, e se despois do 11M en España pasara non sei que, pero que non podemos estar retroalimentándonos niso. Estamos falando de algo concreto que está pasando hoxe, e o que está pasando hoxe é isto, que se están asesinando a persoas que nada teñen que ver con nada do que queren os seus gobernos, nada, simplemente por estar vivas. E iso é do que se trata nesta moción, de condenalo, de condenar unha política determinada do Estado de Israel, democrático, vamos, que saben inglés todos, están armados e tecnolóxicamente perfectos, non teñen ningún problema de ritos extraños. O problema que teñen é
o xenocidio que queren facer para acabar co povo palestino, eliminalos da zona onde viven, do seu país, de Palestina. De feito, xa lle roubaron a maior parte do territorio. Pero ese é outro debate. A cuestión hoxe é rematar cos asesinatos indiscriminados do goberno de Israel sobre unha poboación absolutamente secuestrada e maioritariamente inocente. Pasamos a votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 6. Rogos e preguntas. Partido Popular. Buenas. Mira, queríamos preguntar en relación con un decreto 862-2025, que é un decreto de aprobación de facturas por parte da Xunta de Goberno, bueno, non sei se por a parte, bueno, un decreto de aprobación de facturas, e en relación cos gastos de electricidade da escola de Chamoso, por parte do Goberno se nos dera traslado de que, bueno, esa asociación que usaba, bueno, non sabemos moi ben o que pasou durante estes anos, porque nunca nos deron realmente moita información, si prestaba ali servicios, si exercía a súa actividade, si era unha asociación que non tiña fins lucrativos. O caso é que sí que vemos unha factura, pero recentemente, incluso antes dos cambios no goberno, creo que o concelleiro nos dera traslado de que se dera de baixa ou se preguntara, pero que vemos aquí unha factura do 15 de maio de 2025 no que se pagaban 436,57. Queremos decir, se esta señora ou asociación xa non utiliza eses fornos que o Concello de Fene lle levou desde os módulos de Perlío para que usase en beneficio propio, como pode ser posible que se consuma a un tanto, se non lo poden explicar. Tamén é certo que no mes de xuño a factura é de 96 euros, como se produxo esa de 400 e pico euros. Fai pouco levamos aquí a este pleno unha moción, un acordo plenario dunha carreira profesional para os traballadores e as traballadoras deste Concello. Un dos puntos dese acordo plenario era dar traslado aos representantes dos traballadores. Queríamos preguntarlle a este goberno si lle deu traslado, o que nos transmiten que de momento non lles chegou nada, por que non lles deron traslado e cando teñen pensado darlles traslado deste acordo plenario, non? Tamén pedíamos no anterior pleno, e en relación coas facturas dun taller, un contrato dun alugueiro do camión do lixo. Aquel día, tanto a señora alcaldesa como o voceiro do Bloque Nacionalista Galego nos dixo que estaba a nosa disposición e que se nos daría traslado nos días. Pasou máis dun mes, ese contrato non se nos dou traslado, igual que das facturas, e queríamos saber cando teñen pensado darnos traslado dese contrato de alquiler que ustedes dixeron que existían do camión do lixo, as facturas que se levan pagado, copia de todas e cada unha delas e que se nos dé a maior brevidade posible. En relación con este asunto e co tema das facturas, varios concelleiros se reiteraron de que os grupos da oposición tiñamos acceso ás facturas. Quería preguntarlles ao Goberno Municipal si xa solucionaron os problemas dos concelleiros da oposición para acceder ás facturas. Fai máis dun mes que por parte do Partido Popular se comunicou ao Concello que non podíamos acceder ás facturas. Por parte da Diputación se nos dixo que non era un tema de seguridade, que non había autorización e estamos pendentes de que nos resposten. Mentras tanto, que se nos dé traslado absolutamente documentalmente de todo o que acabamos de solicitar e no plazo de 5 días, como di a señora, os distintos informes cando se solicitaron, que o poñen a nosa disposición. Despois, tamén queremos trasladar unhas reclamacións e queixas en relación cos contenedores soterrados da avenida Marqués de 46 ou 48. Isto é importante porque no anterior pleno traíamos esas facturas de 1.000 e pico euros e resulta que ora os veciños de Perlío siguen a protestar e a presentar queixas sobre estes contenedores subterráneos. Nos gustaría que nos aclarase en que é unha comunidade en concreto de Marqués de Figueroa e que a maior brevidade posible procedan a súa limpeza, xa que os veciños non poden abrir hasta eses contenedores, co cual soterrano está mal. Tamén queríamos felicitar o Goberno e en relación con este punto
de que todas, se cambiaron ustedes de taller, a donde levar a reparación dos vehículos e tamén a reparación dos contenedores, ou se por fin, por unha influencia divina, eu diría Deus, porque creo nel, pero ustedes dirían non sei, unha entidade, xa non hai reparaciones de urxencia neste Concello. Eu pregunto porque revisamos exhaustivamente todos os decretos de relación de facturas que se aprobaban e non hai ningunha deste taller, pero nin de reparación de vehículos por urxencia ni nada. Quero decir que o mellor pois tuveron ustedes suerte agora, pois se non lo pode aclarar, ou o mellor nos vamos a topar en xaneiro do ano 2025, marzo de 2026, perdón, con un expediente extrajudicial de crédito de non sei, canto chegaremos, 3 millóns. E resulta que estas facturas, as presentou tarde o proveedor, que culpa tengo yo, es del cha-cha-cha. Bueno, si nos pode usted aclarar se hubo reparaciones de urxencia, se ustedes cambiaron xa de proveedor. Tamén queríamos saber, e perdón, que se me quedaba unha pregunta en relación coa carreira profesional, se ustedes tuveron xa, bueno, aparte de trasladarlles acordo, porque non trasladaron, se o trasladaron, que tal, se tuveron algunha reunión e un avance para tratar a carreira profesional e cumplir ese acordo plenario. Despois, queríamos preguntarlle por un veciño que solicita o vaciado de depósitos de auga na rúa Fontelonga, se isto xa se fixo. Estas son rexistros de entradas do principio de xullo e, bueno, e se non se fixo, porque non se fixo e cando se vai a facer. Tamén queríamos preguntar, existen varios escritos que remite a Valedora do Pobo en relación con queixas que presentan veciños deste Concello con destino tesorería e nos gustaría que nos explicasen un pouco, se quere, lle digo, pois as datas de entrada. Pois mira, ten do 4 de julio de 2025, ten despois tamén, espere, os digo todos ao final, vale? Que os teño salteados porque son de distintas cousas. Achega tamén unha reclamación co semáforo do Cotillón, en Limodre, non sei se está xa solucionado. Despois, vimos por rexistro de entrada, en concreto 14 de xullo de 2025, un traballador que lle solicitaba ao Goberno que se enumeren con exactitude e claridade sobre as novas funcións motivadamente que posiblemente con destino personal. Entendo que é un traballador que pide que a él se lle enumeren con claridade unhas novas funcións que se lleveron de dar por parte deste Goberno. Queríamos que funcións, saber, das funcións que teñen os traballadores non están claras para que un traballador que ten o seu posto coa súa RPT, coa súa ficha, teña que solicitarlle ao Goberno que lle aclaren unhas novas funcións que lle concederon, se non lo pode aclarar. Xa sei que me dirá, é un tema personal, afecta a esfera... Non me diga o nome do traballador, o nome do traballador o lemos nós. Díganos por que se ve obligado un traballador a solicitar unha aclaración sobre unhas novas funcións que se lle adjudicaron por parte deste Goberno. Vemos uns requerimentos do Consello de Contas e é en relación con unha remisión para información de alegacións de aprobación inicial de guías e documentos orientativos. Isto que vemos nos por rexistro xeral. Existe outro máis, que é a remisión para información e alegacións de aprobación inicial de guías e documentos orientativos, e nos gustaría saber que este requerimento que lles traslada ao Consello de Contas o Concello. En relación co SAF, e pese a que a lei non establece un plazo concreto, tal como na moción do Servicio de Axuda no Fogar se facía referencia, existen innumerables rexistros de entrados nos que solicitan este servicio e a maior brevidade posible. Tamén queríamos preguntarlle, bueno,
en este sentido, teñen pensado facer algo para axilizar o servicio de axuda do fogar básico e mellorar a súa xestión? Tamén queríamos preguntarlle por ese informe que se remite desde a Dirección Xeral da Aviación Civil. Entendemos que, bueno, polo que di no rexistro, que se exime a certos proxectos de planes de ordenación urbanística e territorial do municipio de Fene eximir dese informe, non? Si nos pudiese usted aclarar que tipo de, non sei se son licencias de obra, se son simplemente solo para plans de ordenación urbanística, que nos informe usted un pouco, porque a verdade é que non ter que acudir a obter a autorización de AENA, pois tamén facilitaría moito o que sería a tramitación das licencias. Tamén un veciño lle solicita a reposición dun espello na estrada de Romariz, lle reitera a colocación de bandas rugosas e queremos preguntarlle se xa fixeron esta reiteración e que van a facer en relación con ese reiteramento de pedimento de colocación de bandas rugosas nesa zona. Tamén existe un veciño que lle solicita que se repoñan os contenedores no lugar que estaban previamente. Isto que realmente é un escrito non que non pon exactamente en que sitio en que parroquia de Fene perdón, isto é outro, Avenida Montero de Servicios e Medio Ambiente. Entendemos que isto foi pola obra, non? E, bueno, pois nada, preguntar por que se cambiarían pola obra, se xa se repuxeron ou se non se van a repoñer no mesmo sitio, non? Tamén se solicita a reparación do cableado no camiño de Bullos, na parada escolar a Torre, saber se xa tomaron nota desto, se van a reparar, que van a facer. Tamén que se solucionen... Bueno, existe unha queixa dunha veciña que denuncia ante o Concello por un coñecemento a salida de unhas aguas fecais por unha tubería rota que di que nun lugar urbano, eu non sei se teñen coñecemento disto, a feita do rexistro é do 23 de xullo de 2025 ás 10:16. Nos, evidentemente, é o que vemos no rexistro, non podemos saber nada, pero, bueno, nos parece algo importante para salientar e preguntar neste pleno, dado que son unhas aguas fecais que están caendo por algún sitio do noso Concello. Se non é así, pois non lo din, e se é así, se van a reparar. Bueno, outro día na Xunta de Voceiros nos daban traslado de que debido a que ese convenio que existe entre o Concello e a Xunta de Galicia no tema de que o Concello recibe unha parte de financiación para o mantemento do que sería o centro de salud, pois xa está próximo a vencer, xa pasaron máis de 30 anos, creo que son. Vemos que o día 24 de xullo, uns días antes do Xunta de Voceiros, pois a área sanitaria de Ferrol achega unha solicitud de urxente reparación de desperfectos no Centro de Saúde de Fene do 24 de xullo de 2025. Entendemos que polas palabras da alcaldesa e en virtude de que o Concello non vai a continuar con ese convenio, fixeron algo respecto a isto. Digo, trasladaronlle á Xunta de Galicia que ten que reparar isto, están facer ustedes seguimento disto e o máis importante, en que vai a beneficiar. Non digo que non lo contesten agora, que o mellor os beneficia. Ustedes analizaron os pros e as contras do que vai supoñer rescindir este Consello, este convenio entre ambas partes. É unha pregunta, se queren non lo contestan agora, máis a posteriori, quero dicir, será unha decisión meditada e queríamos saber se analizaron os pros e as contras e en que vai a beneficiar os veciños. Solicitud de aconciñamento de camiños e fincas a nome dunha persona que di que existe maleza no cruce de Maniños, no cruce do Camiño dos Loureiros con Camiño de Castro. Tamén é do 4 de xullo de 2025, se fixeron algo, se van a facer. Cruce del Camiño dos Loureiros con Camiño de Castro.
A directora pregunta dunha escola infantil, o 24 de xullo, solicita unha planificación e execucións de intervencións de necesidades urxentes e prioritarias de mantemento, intervención e reposición nas instalacións da escola infantil Galiña Azul. Queríamos preguntar se xa teñen esa planificación, esa execución, cando as van a iniciar, porque realmente no primeira semana de setembro xa estarán os nenos ali. Tamén a comunidade de propietarios de Perla, calle Eduardo... Esa está mal. Bueno, ali onde está... Fai pouco tiñamos unha veciña aquí no pleno protestando pola súa situación. Reitera un escrito 8 de julio no que verifica o uso real e a legalidade a comunidade de propietarios nesta ocasión, quero dicir. Eduardo Neira, a rúa Eduardo Neira, que non me salía. Reitera que se verifique o uso real e a legalidade do local comprobando se dispón a autorización para ser destinado situado no baixo edificio Eduardo Neira e queremos preguntar, pasou un mes, si xa por parte deste Concello se lle remitiu algún tipo de información ou certificado. E se non se lle remitiu, cando se lle pensa remitir. Tamén existen queixas dos veciños da Rúa do Medio de Perlío en relación co aparcamento de determinados vehículos propiedades deste Concello. Preguntarlle ao Goberno se ten pensado facer algo ao respecto, habilitar unha zona para que os poidan estacionar, se os teñen que solucionar ou simplemente deixar a situación tal e como está. Tamén a Xunta de Galicia lle require o 30 de xullo información sobre as medidas adoptadas para o cumprimento da obriga de saneamento do remanente de tesorería para os gastos xerais negativos, que remitiron xa a ustedes esta información, cando teñen pensado remitir. Nos gustaría que nos deran traslado de copias e en que van a consistir esas medidas que van a adoptar ustedes. Tamén outra de prestación de servicio de axuda no fogar, que lle solicita o cumprimento do horario da prestación, está do 30 de xullo. Que problemas existen aí co incumprimento do horario na prestación dos servicios e se teñen pensado solucionalos. Outro veciño que lle solicita que lle retiren o contenedor da estrada do Peirao número 47 para outra localización. Descoñecemos si este contenedor non estaba previamente ali, que entendemos que non estaba previamente ali e que se puxo no número 47, e iso non o pode aclarar. Tamén vemos unha solicitud do IDAE na que lle comunica o requiramento de documentación para a formalización do contrato de préstamo a proxectos singulares alumbrado municipal. Ese préstamo pendiente tamén de que se cambien os semáforos, dos semáforos do cruce de Fene, preguntar se xa ustedes reenviaron a comunicación de toda a documentación. Tamén outro escrito a Valedora do Pobo, unha queixa de servicios sociais, se nos pode decir en que consistiu esa queixa que lle transmite a Valedora do Pobo, o 30 de xullo de 2025. Nos que lle solicita un informe en relación coa queixa dunha veciña deste Concello. Despois tamén queríamos preguntarlles un pouco de información sobre un escrito que entendemos que chegan do Concello de Ares, interpretación, que igual non é correcta, en relación coa prestación dos servicios de taxi. Por unha parte, vemos que o 1 de xullo se debe de trasladar a un señor que debe ser o presidente dunha asociación de taxistas de Fene un informe do técnico de Administración Xeral e, por outro lado, vemos que é Ares a que solicita un servicio. Eso que nos parece do que vemos aquí, se nos pode aclarar que Ares que pretende que os servicios de taxis no Concello de Fene se leven ali, son os taxistas. Bueno, se nos poden ustedes informar un pouco que consiste en eso, que sentido vai o informe táxico e en que va a consistir ese servicio, non?
Tamén vamos a preguntarlle por un escrito que solicita un veciño que se lle informe das características reais da zona de aparcamento limitado en referida zona azul da Avenida Naturais, así como as súas condicións específicas de utilización. Todos somos conscientes porque se fixo esa zona azul, non no seu goberno, sino no do Partido Popular, e co fin disuasorio de todas aquelas persoas que se iban á administración e deixaban os seus coches aí e se iban a tal. Pero de aquelo pasou tantísimos anos e queríamos preguntarlle a este goberno que ten pensado facer. Transmitiu vostede, señora alcaldesa, cando era concelleira, pero moitísimo antes de deixar ser concelleira, unha ordenanza de tráfico, non? A esa ordenanza de tráfico non pasou como na moción, como a moción que nos deron o lunes, 2 días hábiles, nin 2 días hábiles. A esa ordenanza de tráfico, os partidos políticos, polo menos o Partido Popular, lle fixo unha serie de consideracións. Onde está a ordenanza de tráfico? Cando pretende vostede, quero dicir, vostedes traerlas ao pleno? E aparte porque é algo gravísimo. Se está sancionando a persoas que están, denunciando, perdón, a persoas que están aparcando ali. Xente que con ignorancia non sabe que iso está máis que ganado. O mellor aquí non. Sí, bueno, xa lle pasarei algún exemplo para que tomen nota. Eu entendo que o informe da administración estará correcto, pero o que é certo é que cando non existe norma está clara. Entendo a administración, e vexo os seus informes. Ahora, despois tamén hai xulgados. E o que lle supón un gran custe aos veciños e as veciñas. Por favor, cando teñen que pasou coa ordenanza de tráfico, cando teñen empezado traela ao pleno e cando teñen empezado tramitala. Non, a mí me hace usted, que a mí me da igual que conteste. Claro, usted é o concelleiro de policía. O sea, que conteste como se contesta a alcaldesa, que a mí me da igual, o único que quero é información e que nos conteste para trasladarlle aos veciños. Tamén queremos preguntar por unha reclamación que presentou un veciño por unha actuación dos policías, dos traballadores municipais que lle romperon no camiño do Pedregal un muro. É unha rejilla de auga do camiño, se xa se lle pasou, se é certo, se non é certo, se xa se lle pasou, se se vai a solucionar. Tamén vemos unha reclamación por parte de Gas Natural comercializadora dunha serie de facturas que continúan pendientes e que van a facer con esas facturas, se son correntes, porque se devolveron. Esta era máis información sobre o de Ares. Queríamos preguntar en relación co polígono de Vilar do Colo, coa carretera que vai ao cementerio, por encima da empresa, bueno, creo que Bedolla pero é máis Bedolla. Queríamos preguntar quen preparou, Bedolla é a última, e despois, nesa mesma man, ven unha parcela, non? Queríamos preguntar quen preparou esa parcela. Nós, hasta onde temos entendemento, parte desa parcela é propiedade municipal, que era onde se facía acopio, que incluso lle permitían ustedes a determinadas empresas que acopiaran ali material, saltándose o sistema de reciclaje. Queremos preguntar quen autorizou, quen preparou esa parcela, incluída a parte municipal. Debeu de ser, se foi unha empresa privada, queremos saber exactamente quen a decetou e puxo un fresado nese terreo. Queremos preguntar se ese fresado é contaminante, se ten licencia para elo e que nos den traslado desa licencia e se se está a facer un seguimento por parte do goberno. Porque o tipo de frisado, se non é o correcto, é moi contaminante. E entonces, se lle estamos pedindo a xente unha dilixencia, pois hai que ter en conta eso. Aquelo parece unha esplanada. Realmente hai unha obra, hai unha empresa privada instalada ali coa súa maquinaria. Non sabemos, non queremos decir que fora esta empresa a que instalou a súa maquinaria e fixera o fresado, pero sí que é certo que está aí ao lado no medio do polígono e que ustedes
deben de ter controlado isto, máxime se se apropian dunha parte de propiedade municipal, que non sabemos se é, non? Tamén preguntarlle en relación coa entrada do polígono, que xa sabemos, xa se lles preguntou na Comisión de Servicios, con ese accidente que houbera facía 4 meses, que están vostedes reclamándolo. Sabemos que as comisións foron fai unha semana, pero unha semana é moito tempo para algo que leva 4 meses. Fixeron algunha xestión durante estes 7 días desde... 7 días non, 9 xa. A entrada do polígono rota unha vianda desde fai 4 meses por un accidente de tráfico, si fixeron algo. E se non o fixeron, cando teñen pensado reparar esta medida de seguridade que se reitera no tempo. Tamén solicitamos, despois desa pequena diverxencia que tuveran ustedes, goberno, o anterior concelleiro de Servicios Sociais, de Servicios, co Concello de Cabañas sobre de quen era a competencia, a limpeza da entrada do polígono, digo desde a vía central, desde a Nacional 6, e ao final nos dixeran que era de Cabañas e despois tamén vemos operarios de Cabanas limpando ali. Por favor, requieran a Cabanas, se son competencia deles, pero é a nosa entrada no polígono, a que desbrocen correctamente esa entrada. Estuveron fai 2 semanas daquela maneira, nun lado, pouco máis, porque ven, reiteramos, moitísima xente andando que vive no Rego da Moa para ir a comprar os 2 supermercados que existen ali, e veñen cos seus carros, e cando está maleza téñense que meter pola vía. Entonces, é superimportante, todo, pero que estén así limpos. Queremos solicitarlle ao goberno que procedan á limpeza de vez en cando dos aseos dos locales de ensaios. Fai tempo o Concello se encargado desa limpeza dos aseos, polo que nos transmiten os usuarios, por ali non pasa ninguén a limpiar. Entón, queríamos solicitar que pasaran a limpar os aseos dos locales de ensaio e a maior brevidade. Despois, queríamos preguntarlle cando teñen pensado convocar o Comité de Seguridade e Saúde. Mire, levan ustedes máis de 3 anos sin convocar este Comité de Seguridade e Saúde. Os traballadores e as traballadoras preguntan por este asunto. Será porque están interesados en levar unha serie de cuestións. Mire, paréceme gravísimo que sean incapaces de convocar este Comité de Seguridade e Saúde. E desde aquí lle rogamos, lle preguntamos primeiro cando teñen pensado convocar este Comité de Seguridade e Saúde, rogarlles que o convoquen e tamén anunciarlles que, de caso contrario, haberá que tomar medidas alternativas, porque non entendemos cal é a negativa deste goberno, do actual concelleiro de personal, como da anterior concelleira de personal, actual alcaldesa, de non convocar este Comité de Seguridade e Saúde. Aproveitamos tamén, estamos en agosto, Consello Escolar. Como vai a convocatoria do Consello Escolar? Outro máis de lo mismo, como el Comité de Seguridade e Salud. Comezamos novo curso escolar con infinidade de problemática sin convocar o Consello Escolar. Por favor, convoquen dunha vez o Consello Escolar. Quero dicir, redacten o reglamento, fagan algo, que levan ustedes 7 anos para convocalo. Que increíble. Despois, creo que xa o pedimos ao principio, pero volvemos a reiteralo en unión con iso, xa amplíenos información. Que lle pasa ao camión do lixo? O camión do lixo. Denos información, porque seguimos pagando. Bueno, non sabemos se seguimos pagando alquiler, porque como este mes non había facturas, non o sabemos. Entón, pásenos que lle pasa, busquen alternativas e que nos digan o que... E ora vamos a facerlles un rogo e unha pregunta. A Cofradía de Barallobre vai a celebrar un gran evento os días 22 e 23 de agosto. Para facer este evento, a Cofradía de Barallobre creo que solicitou a axuda deste goberno municipal. Bueno, a axuda de todos os veciños e as veciñas, porque realmente a axuda deste goberno municipal parte de todos os veciños e as veciñas.
Entre as peticións que lle transmitiu a Cofradía de Barallobre era o desbroce dunha finca. Dende aquí, lle rogamos que procedan o desbroce desa finca, como fan para outras actividades distintas. Lle rogamos que colaboren e tamén lle rogamos que non esperen o último día, como fixeron o ano pasado, e haxa que pagar 1.400 euros a un taller para que vai a desbrozar. Lle rogamos as dúas cousas. A primeira, que colaboren coa cofradía. Me imagino que colaborarán en outras cousas, pero principalmente co desbroce da parcela que lle solicitan e, por favor, que sean previsores, que eu creo que xa fai máis de 3 semanas, casi, o sea, con 2 meses de antelación lle solicitaron ese desbroce. E o segundo rogo ven, por favor, non contraten de urxencia, porque non existe urxencia. Dende a festa, ao que lle solicitaron, teñen 2 meses ustedes para ir a desbrozar. E que non nos veñan 1.300 euros como a outra vez. Ustedes xustificaron. Foi un desbroce de urxencia. Tuvimos que contratar a un taller de vehículos para desbrozar de urxencia. Bueno, polo que nos consta, entre a festa e a petición mediaron 2 meses, tuveron ustedes tempo suficiente para prever e desbrozar. Lle solicitamos desde aquí que proceda o seu desbroce e que, por favor, bueno, a todo isto, estou facendo esta pregunta, igual ustedes ahora xa aprenderon, son previsores, igual hoxe xa está desbrozado. Si así, pois nada, que o rogo se teña por non feito, e se non así, que se estimen os rogos e que se fagan tal e como se solicite. Partido Socialista. Ben, o Grupo Socialista xa ten a mitad do traballo feito porque a voceira do PP xa, pois sí, que se dá. Pero queremos incidir na última intervención da voceira do PP. Queremos incidir na última intervención da voceira do PP que os traballos de limpeza, se se vai axudar como ano pasado a Cofradía de Barallobre, se faga con medios propios. Que se faga con medios propios. Vale. Queríamos que nos contestaran porque hai certa inquedanza entre algunhas persoas, pais, sobre todo de persoas que participan no Campeonato Galego da Federación Galega de Xudo. Queremos que nos digan se hai algún problema coa colaboración deste ano para o día 5 no pabellón de San Valentín, porque entre eles hai certa inquietud, non sei se escoitaron algo de que hai problemas ou se a propia federación lles transmitiu algo. Con respecto ao recentemente acontecido con gran éxito o Perla Muras Fest en Fene, estes días pasados da semana pasada, queríamos facer un apunte que nos lo transmitiron diversas persoas con respecto aos aseos, a salubridade do sitio. Se lles deixou os galpóns que temos ali, por decir de alguna maneira, as mulleres tiñan un só aseo, os homens tiñan 2. Pero é que o das mulleres é que rompeu o chan, rompeu incluso a taza e se les colocou. O segundo día estaban en unhas condicións que xa non se podía, e de salubridade cero patatero. Eu digo, se se lles deixa algo de colaboración, evidentemente, hai que deixalo en condicións, non se lles pode deixar en unhas condicións precarias, por unha razón moi sinxela, porque a imaxen que dá o Perla Muras Fest de cara a todos os visitantes que atraeu é unha imaxen moi pobre, en algo que se podía haber feito con bastante antelación, revisar como estaban os sanitarios, ou poñer sanitarios deses móviles que se poñen, que parece ser que puxeron un de San Valentín, que o colleron e o levaron para lá, pero bueno, a ver, os galpóns que temos non están en condicións. Sí, continúo. A ver se poden darnos un pouco de luz
sobre a obra de Bullos, da Rúa de Bullos. Se había falado no seu momento, cando se plantexou esta obra, das casas que están máis ailladas, de facer unha acometida co alcantarillado e traelo a través da finca do taller mecánico que hai por aquela zona. Queríamos saber si isto sigue adiante ou si esta previsión sigue adiante ou si se deixou ao marxen. Tamén preguntar por que actuacións se están levando ou se pensaron levar por parte do Concello, do Goberno do Concello, en canto a algunhas das casas que están ao lado do Parque Lineal están abandonadas, a portas abertas e se poden meter nenos pequenos ali e sufrir un accidente, etc. Se hai algún tipo de actuacións previstas ou se aínda non fixeron, pero o teñen pensado facer, non? Outra pregunta que queríamos facer é na recente restauración, reparación e posta a punto da Rúa Mundín. Hai unhas zoas que normalmente nace auga nesas zoas, pero parece ser que xa empeza, os veciños din que cando empecen as choivas vamos a ver que se teñen que haber feito algún tipo de actuación distinta. Desto o concelleiro anterior sabe algo, porque falamos con el en concreto. Pero o que queremos preguntar é canto supuso o custo para o Concello de facer o muro dunha veciña que está aí, que cedeu un terreo e se fixo unha actuación por parte do Concello. Canto supuso de custo para este Concello? Porque iso xa se fixo fora do que era a obra en sí, non? Vamos a ver. Mire, para cando teñen previsto facer a limpeza do estanque do Parque Lineal? Porque xa, como todos os anos, parece que é algo recurrente, pero o estado no que se ve este estanque xa deixa moito que desexar, non? Tamén queríamos preguntar por unha especie de fochanca de auga en mal estado que hai entre o Parque do Pallaso e a casa do Parque do Pallaso. Apareceu por ali e non se vai, e non sabemos se son filtracións de agua ou que, pero a verdade é que non é algo que sea salubre, non? E tamén queríamos preguntar cantos exámenes veterinarios, se que se lle fan ás colonias felinas, se hai algún tipo de examen. O decimos máis que nada por saber se os gatos que acuden aí poden contaxiar, porque hai nenos que lles van a acariciar, etc. Mire, desta vez hubo 18 rexistros de entrada que solicitaban limpeza de maleza, de biomasa e tal. Non sei se foron atendidos todos, se se poderon atender, a ver que poden aportar vostedes agora. Mire, observamos que hubo un escrito do 1 de xullo da Mancomunidade de Concellos da Comarca de Ferrol solicitando un ingreso referente ao ano 2024 e outro requerimento de ingreso da conta do ano 25. Non sei se poden, da Mancomunidade de Concellos da Comarca de Ferrol. Non sei se poden aclarar isto porque solamente poñía así. Unha das empresas que fixo obras neste Concello, concretamente o saneamento das aguas residuais en Ofeal, pois o día 2 de xullo presentou un escrito solicitando a devolución da garantía e o reiterou o día 16 de xullo. Non sabemos se hai algún problema para devolverlle este orzamento de garantía que puxo para a mellora do camiño municipal, camiño do Mundín, do Post-Plus 2022. Aí vimos outro escrito tamén do día 3 de xullo que a mellor xa o teñen vostedes feito en canto aos
contedores soterrados da rúa de Marqués de Figueroa, que hai veciños que dicen que non son capaces de abrirlos e botar ali o lixo, non? E tamén nos gustaría saber se xa tivo lugar a reunión que pediu a Fundación Amigos de Galicia, e se hai algún tema de calado que teñamos que saber nos en canto ao convenio con eles, que seguramente será para asinar o convenio, non? Tamén nos gustaría saber, unha persoa solicita que se recolla ou se repare o cableado no camiño de Bullos, na parada escolar a Torre. Non sabemos se xa se fixo, se non, se isto ten sustento, esta petición. E logo hai outro escrito do 23 de xullo que parece ser que os traballos de desbroces no camiño Radoiros, esquina Carretera Armada, pide que se fagan despois das 8 da mañá. Unha hora, ás 8 da mañá, a verdade que non é unha hora moi prudente para inicialo, pero bueno, esta petición entendemos que se poderá solucionar, pero non sabemos se xa está atendida ou non. Non sei se desde o goberno se fixo tamén con respecto a un escrito, tamén é moi recente, non? Do día 30 de xullo, referente ao deficiente servicio de transporte de viaxeiros da línea Ferrol-A Coruña, que fai unha veciña. Poderíamos, como goberno, se podría facer alguna intervención, algún escrito á Xunta de Galicia, etc. Unha empresa que presta servicios tamén no Concello de asesoría para as obras de enxeñería, etc., o día 14 de xullo presentou un escrito sobre a revisión do proxecto de reconstrucción do muro de contención en Perlío. Entón, non sabemos a que se refire isto, porque entendemos que este muro todavía non se pode facer porque vai como obra dentro do préstamo que se ten licitado e que quedou deserto e terá que volver. Pero, bueno, revisión do proxecto, se poden aportar algo, en que sentido piden esta revisión do proxecto. Entrou tamén outro escrito 24 de xullo sobre solicitude urxente de reparacións de desperfectos no Centro de Saúde de Fene. Non sabemos se son tan graves estes desperfectos como para meterlo por registro e non chamar directamente ao responsable, etc. Pero esperamos que nos aporten un pouco de luz respecto disto. Con respecto á licitación da reparación ou sustitución, mellor dito, dos semáforos de Fene, das luminarias, se nos poden decir se xa temos data firme para o comenzo das obras, dado que os prazos que se lle expoñen son de execución son bastante curtos, a ver se daqui ao Nadal xa temos semáforos novos e luminarias novas, e podemos comezar o 2026 todos ben iluminados e ben seguros nas vías de Fene, cos semáforos. Ben, observamos que dentro das relacións de facturas que aprobou a Xunta de Goberno Local o pasado 29 de maio, observamos na relación de facturas F/2025/21 por un importe en total de 124.083 euros, que aparece unha factura en concreto do 24 de febreiro de 2025, un importe non moi abundante, 2.468 euros, pero que cita traballos de posta a cota de tapas de sumidoiros na rúa da Fraga durante os días 18, 19, 20 e 21 de febreiro. Facemos unha pregunta. Estes traballos de posta a cota de sumidoiros non debería facelos a Diputación Provincial, dado que esa estrada nos la van a ceder, bueno, pois se lles poden reclamar.
porque isto lles correspondería á Diputación Provincial. Non é unha cantidade maior, 2.400 euros, pero se nos van a entregar esa estrada e nos las teñen que entregar en condicións, estes traballos habería que reclamarlos á Diputación Provincial. Con respecto tamén a outra relación de facturas, a F/2025/2022, por un importe de 270.722 euros. Con respecto a isto, aparece unha factura de recollida de voluminosos no mes de marzo de 2025 de 7.480. A pregunta que lle facemos é para cando se vai facer unha reducción deste servicio, un análisis deste servicio, para non pagar tanto, porque estes 7.000 son recurrentes todos os meses. Non sei se xa teñen en mente vostedes facer esta reducción do servicio, dado que xa temos o punto limpo, e o punto limpo cada día está moito máis demandado, non? Os veciños van ali a depositar os seus enseres, non? Con respecto á relación de facturas tamén F/2025/34, que como outras moitas ten reparos da intervención deste Concello, pero mire, as facturas non é que sea un montante moi grande, como o anterior, de 270.000, neste caso estamos falando de 56.000 euros, pero é que se ven traballos que se poden facer contratos moi sinxelos, igual que fixeron vostedes, e así consta na plataforma de contratación o recente contrato para servizo de limpeza dos colexios do Ramo, Centieiras, Os Casais e a Xunqueira. Bueno, digo eu, con relación a este facturas de 56.000 euros, para cando teñen pensado vostedes sacar licitación, por exemplo, o contrato de limpeza da Casa da Cultura, dos talleres, das duchas do Concello, do edificio do Xulgado, da Casa do Concello, do Departamento de Servicios Sociais? Me imagino que, se xa temos un contrato como é a limpeza dos colexios, será moi doado facer un contrato para a limpeza destas outras dependencias, e aforrar cartos, porque o que se trata, basicamente, é de aforrar cartos, de ter menos gastos, co cal poderemos destinar os cartos dos que dispoñemos a outros menesteres. Mire, vimos tamén unha resolución da alcaldía que esta resolución da alcaldía fala da execución da sentencia 282/2025 do xulgado social número 2 de Ferrol sobre despedimento improcedente dun traballador. Vimos tamén que nesta resolución da alcaldía se fai non sei se o estou dicindo ben, un recurso de súplica. A verdade, pensan vostedes co fundamento que ten este despedimento, esta de xulgado número 2, incluso o escrito da Diputación Provincial da Coruña que se aporta. De verdad, creen vostedes que o recurso de súplica vai ter efecto? Ou simplemente se interpón porque é o derradeiro paso que se ten que dar e casi estamos obligados? Porque, sin entender de nada, leindo todo, entendo que este recurso de súplica non ten para nada prácticamente. E a cantidade é moi pequena. Non sei se nos vai costar o recurso de súplica máis que a cantidade. Descoñezo, por iso preguntaba, porque o que hai que indemnizar ao traballador son 3.000 euros. Se o recurso de súplica ante a instancia pertinente nos vai costar máis de 3.000 euros, non sei hasta que punto. Por iso lles pregunto, saben vostedes canto nos vai costar este recurso de súplica? Vai compensar isto os 3.028 euros que hai que pagar a este traballador de indemnización e que xa na resolución se pide que se execute, que se lle pague? Agora é un rogo. O rogo é, vindo todas as
as relacións de facturas, que neste caso foron bastantes neste período de tempo, todas con reparos de intervención, facémoslle un rogo. Saquen a licitación o máximo número de contratos posibles e que non continúen a intervención continuamente poñendo reparos suspensivos, en moitos casos, ás relacións de factura. E logo un rogo menor. Mire, na resolución da alcaldía do 31 de xullo, na que no asunto din devolución de garantía do contrato de obra, mellora de camiños municipais, Camiño Mondín, pedimos a corrección, pon pos 20.222, cando debería decir pos 2022. Entón, unha cosa menor. E creo que por hoxe xa abonda. Bueno, vou comezar eu por algunhas cuestións que aquí se nomearon para a alcaldía, que como sería o tema do centro de saúde, eu expliquei o outro día na Xunta de Voceiros, o luns, cal era a situación co centro de saúde. O convenio rematou, o sea, o convenio, ese acordo de 30 anos, entón nós o que pedimos, cando menos, pedimos a súa devolución e despois o que, si dende a Consellería sí que houve algunha chamada aquí á alcaldía e teremos unha reunión próximamente e eu xa expliquei exactamente en que termos estaba, tanto os termos dese informe que mandaron de obras que habería que facer, moitas delas que non lle corresponden ao Concello de Fene porque falaban da limpeza do interior do centro de saúde, o cal a nós non nos compete absolutamente para nada. Entón, se mantiveron conversas e sí que temos varios escritos, pero, como comentei outro día no centro de saúde, un pouco cal era a situación de algúns traballadores e do encargado con algunha persoa responsable do centro de saúde. Creo que non vou a repetir o que ali falamos. Algunhas delas que non son eu quen para decir se son urxentes ou non, redactan un escrito de actuacións que creen que se deberían de facer. Entón, nós tuvemos unha contestación sobre eso. Entón, veremos. De momento, só é un informe de como está. Non mandan absolutamente nada máis. De feito, din que se podería facer compartido o gasto, que iban a mirar orzamentos para facer esas obras e se o Concello estaría disposto a dar unha parte. Non é que digan que ten que facer o Concello, dan unha realidade de como está o centro de saúde e din que están dispostos a que nos sentemos, falemos e vexamos de que maneira se podería financiar todas esas obras. Por lo tanto, non é unha petición de que o Concello faga todo ese tipo de obras que ali se decían en ese informe. Despois creo que eu dou paso aos concelleiros e as concelleiras e eu creo que contestarán eles a todo, eles e elas a todo. Ben, cuestións de urbanismo. Efectivamente, a ESA elimina nos espacios das servidumbres aeronáuticas, elimina a autorización, non? Para... Eles dicen obras menores, se nota que saben algo de urbanismo antiguo, e falan de unha serie de obras, clasifican relacionan un tipo de obras e sobre todo relacionadas co seu entorno. E aquí vou facer unha broma, porque falan de cousas de 2 e 3 metros e 4 metros, cando en Fene se fan monopailes e torres de 80 e pico metros continuamente, falan de maquinaria de 4 metros. Bueno,
hai unha serie, as persoas, o que son os veciños, si lles van a afectar positivamente, xa lles está afectando positivamente, non ter que facer esas solicitudes. En canto ao traballador, hai un traballador que efectivamente pide por escrito que se aclaren as súas funcións e se lle contesta coa resolución que se ditou no seu momento, que é un traballador que está en segunda actividade, que non hai na RPT, estamos traballando para que se definan as funcións na RPT para todas da segunda actividade, en concreto además da Policía Local. Hai dous axentes neste caso en segunda actividade que teñen as mesmas funcións e é o que se lle contestou ao axente. Os escritos do SAF en canto a horarios, efectivamente, en algúns casos se dan por horarios das traballadoras, por posibilidades de horarios das traballadoras e a veces se alteran os horarios dos usuarios porque é imposible coordinar absolutamente os horarios de todo o mundo. Se intenta, pero non sempre é posible. En cambio, en canto ao escrito de avaladora do pobo dunha veciña que remite aquí ao Concello de Fene, fai unha serie de queixas en relación ao acceso ao seu expediente na Xunta, que nos remiten a nós, que non é nada que temos que ver, e tamén se queixa de un problema coa cama articulada, problema además que xa ten solucionado, que non o puxo a maiores dentro da queixa que tiña nesa queixa que fai a avaliadora do pobo. O Comité de Seguridade e Saúde o convocaremos para o mes de setembro, igual que a Mesa Xeral de Negociación, para tratar diversos temas, como é a propia modificación da RPT. Si lle comentamos á representación dos traballadores a moción que presentou o Partido Popular e si comentamos en ámbitos fora en reunións de traballo normais a existencia da situación, do que é a carreira profesional e o estado económico do Concello para poder afrontala. Os rexistros de malezas están atendendo agora mesmo máis lentos porque, en canto a informes, porque temos os 2 policías de baixa hasta onde sei eu, os que fan ese traballo principalmente, entón o ten que facer a patrulla, que tamén estamos escasos polo número de efectivos que hai coas vacacións, pero sí, se van atendendo todos. Despois, o despido do traballador, si se fixo aí, se perdeu en primeira instancia e se fai recurso porque se entende ao Tribunal Superior, porque se entende que temos, digo abogado, que temos razón, e non gastamos porque é existencia municipios da Diputación, existencia letrada da Diputación, é dicir, a nos din que efectivamente temos razón, pois non se trata de que sea caro ou barato, se trata de facer algo razonable, non? E neste caso, además, parece que sí, non? En canto á limpeza de edificios, pois mire, está ahora mesmo en oferta de emprego para que este servicio sexa municipal, por tanto non se licita por eso. Non se licitou por eso. A razón é, houve unha serie de xubilacións e de enfermidades, unha serie de causas que fixeron que o servicio se fora disminuindo a nivel de efectivos municipais e ahora en oferta de emprego hai persoal para a limpeza dos edificios municipais. En canto ás tapas da estrada da Deputación, a Deputación aglomera e non destapa nada. E os servicios municipais os temos que levantar nós. De feito, as tapas de R quedaron soterradas. Avisamos a R que se as quería levantar, que aproveitar. E así estamos. Despois eu non teño, creo que, nada máis de obras. Son de Mari Carmen e de Salvador. Non teño nada máis. Perdón, o do polígono entonces de quen é? Non é do Concelleiro de Urbanismo? O tema de licencias, autorizacións.
E depois solicitar que Perdón. se nos aclare Sí. se os acordos plenarios si se teñen que dar, cando se di, requiérase dese traslado, igual que a Xunta de Galicia faise modedo oficial, cando é o representante dos traballadores si ten que ser por escrito, gracias, non verbalmente, traslado dun acordo. No, eu din traslado verbalmente, o funcionario de turno dará o traslado como se fai a Xunta de Galicia e outras administracións, se así se indica na moción, claro. Non, me di secretaria que si está trasladado aos presidentes da Xunta Personal que é o normal, se a moción o di, pero se xa fan a propia secretaría no momento de traslación dos acordos. Eu digo que eu lo dixen verbalmente, eu non lle levei a moción do PP, houve un traslado do acordo do pleno. Me faltaba o do polígono sí que, o da explanación esa que di que hai nunha parcela do polígono, pois sí que faremos a... Non, eu non son consciente, eu non son consciente de que exista unha solicitude de eso ni nada. Quedaba de alcaldía o tema do transporte metropolitano, que, bueno, do que falou o voceiro do Partido Socialista. Sí que é certo, non que se reciba unha queixa, que sí que se recibe, bueno, algo que saiu no diario de Ferrol, bueno, pois que facían, pois que había o Morriña Fest, que xente que quedou aquí, pero eu, hai cousa dun mes e medio, mantive unha reunión sobre o transporte metropolitano no edificio da Xunta, e a Xunta de Galicia di que é maravilloso o transporte, que non hai ningún tipo de problema, que se cubre todas as paradas, as rutas, que non queda ninguén nas paradas de bus. Bueno, lle dixen que non era así, pero insistiron en que sí. E, bueno, chegamos a un acordo de que vamos a mandar como unhas alegacións ou que vamos a facer algún tipo de escrito para contarles cal é a realidade. De feito, estaba ali Martín Aneiros e dixo que, bueno, que sí, que xa viñamos dando queixas, xa dende que estaba Juventino aquí de alcalde, propoñendo outras paradas de bus para recoller a persoas que van á Xunta de Galicia ou á Diputación. Bueno, presentamos varias opcións, non fixeron caso a ningunha. E, bueno, decían que igual ahora tamén que como era cando abriran as pías, pois que igual xa todo se solucionaba. Entón, bueno, pois presentaremos ese escrito ao que nos mandaron outro día, unha comunicación de que se tiñamos algo que decir que presentáramos un escrito e así se fará. E despois, eu sí que quería dicir tamén o tema dos semáforos e das luminarias, tamén comentamos en xunta de voceiros, que foi que estábamos, xa está todo preparado, bueno, as dúas empresas que gañaron as licitacións, isto que preguntou o PSOE, nos decían que en cousa de 2-3 semanas comezarían os semáforos, entendemos que en este mes de agosto. Xa comentei que estuveran facendo coa policía local, cos temporizadores, o tempo que iba a ser de apertura en cada cruce e tal, e tamén os das luminarias, esa empresa tamén xa tuvo contacto coa nosa enxeñeira, xa viron todas as cousas que podía haber de retocar e está todo, entendemos que cando remate o mes de agosto, eu creo que antes, pero bueno, non o vamos a decir, que despois 2-3 semanas era o que nos decían, pois esperaremos a finais de agosto. E sobre do escrito da mancomunidade son as cotas que hai que pagar, que se mandan e que de feito vamos a ter que pagar algo menos. Sí, pero bueno, mandaron un resumo e, bueno, eu reviso porque ahora mismo non me acordo, pero sí que mandaron un resumo e do que se iba a ter que aportar e que, ademais, que eran menos cartos dos que tiñamos que poñer inicialmente. Pero, bueno, repaso, se quere, pois yo comento. Vale. Eu creo que... Bo día a todos e a todas. Bueno, pois, dende servicios, a reclamación dos contentores subterráneos, pois, era unha cuestión de mantemento e limpeza, cousa que xa está feito, en principio, funcionan con normalidade, non? En canto á solicitude do vaciado de depósitos de agua en Fontelonga, xa se está tramitando con Viagua para
o seu posterior baleirado. Despois hai outro semáforo de Limodre, que non sei exactamente se... Perdón? Vale, pero que non está averiado. Sí, vale, pois... Témolo en conta. Sí, eu creo que tamén, pero bueno, pasaremos por ali a miralo. Despois, co tema dos contenedores de Antonia Montero, sí que é certo que, bueno, houve obras ali, modificouse a súa disposición, pero remataron as obras e xa volven a estar os contenedores na súa posición orixinal. En canto á reparación do cableado de bullos, pois non sei se xa foron por ali ou aínda non. Non sei se é algo recente, pero vamos, que isto o miramos. Despois, que máis? A Rúa do Medio. Sí, ás veces deixan o coche por ali e a xente de Protección Civil, por si calquera cousa, se teñen que sair, que poidan sair xa de inmediato. Se non é así, pois tamén haberá que miralo. Quero dicir, se aparca alguén máis que Protección Civil. Como dixeches, coche municipal, non sei que tipo de... Claro, non sei que tipo de vehículo pode ser, pero vamos, que eu sei que sí que aparca aí Protección Civil por iso, non? Despois, o tema do Gardarraíl, que sí que é certo, xa o comentamos na comisión, estamos en estudio, que non só hai esta pendente, hai varias tamén que estamos mirando para reclamar os seguros. E en canto á limpeza do polígono, é certo, e xa se requeriu ao Concello de Cabanas ata 3 veces para que fixera a súa limpeza pola súa parte, non? Quedando en nada, polo que podemos ver, porque ainda pasei onte por ali e a cousa sigue igual, non? Que máis? O camión do lixo, en principio, está traballando. Non sei se vostede o dixo por algunha situación concreta. Agora mesmo o camión do lixo está perfectamente, está traballando. E non sei se me queda algunha máis. Sí. Vamos a ver, o camiño do Pedregal. É certo que ali foron os traballadores do Concello outro día, porque sí que houve outra reclamación dun veciño. Ali o terreo que dá antes de atravesar a estrada para chegar ás casas é unha xunqueira. Entón, moitas veces se filtra ese auga e vai a dar á rúa, días de sol como a hoxe, e incluso lle pasa para dentro auga aos veciños. Entón, o que se fixo ali foi formigonar, e aínda se van a poñer unhas rochas para intentar conter que ese arribón se veña para baixo e que a auga chegue a casa dos veciños. Non sei se no medio deses traballos se puido mover algunha pedra de algunha casa, xa está o encargado das obras ao tanto e xa se está mirando a ver se se fixo algo para poderlo poñer ben. En canto a ordenanza de tráfico, pois mira, a ordenanza de tráfico foi ao final un tema circunstancial. Xa falara con Joaquín, tiña uns asuntos, eu marchei de vacacións, pero vamos, da semana que ven, si podo, que me opero mañá, non pasa. E os taxis de Ares. É certo que, bueno, houve unha solicitude por parte da organización dun festival a colaboración do servicio de taxis, independentemente de se foran daqui ou se non. Entón, eu falei coa presidenta de taxis de Fene e díxome máis ou menos o servicio disponible que iba a haber para ese día. Ese día tiñamos a problemática de 2 festivais, aparte de ter que dar servicio á veciñanza. Entón, colaborouse unha axuda extra para intentar complementar o servicio, non para quitarlle o traballo a ninguén, obviamente, non? E ese foi o motivo. E despois do Partido Socialista... o tema do muro, eso foi feito con medios municipais, pero o que é o custo, pois, se me permites, xo traerei na próxima comisión. Despois son todo máis ben rogos.
Sí, o estanque, vámoslo, sí, imos ter en conta para darlle unha limpeza. E despois tamén había o de contenedores subterráneos. Sí, nada, eso, sí. Eso se está mirando xa. E, bueno, en principio, creo que nada máis. Sí, bueno, perdón. E a escola infantil sí que é certo que xa se están atendendo as necesidades que tiña, que chegounos un correo con, bueno, pois con deficiencias, como, por exemplo, o linóleo ou outro tipo de deficiencias, e xa estamos atendendo a todas as necesidades que require a Galiña Azul. E pola miña banda creo que nada máis. Que me queda? A solicitud da rotura de augas fecais, que non pon exactamente ningún sitio. Vale. Contesta a Conselleira de Medio Ambiente. O tema da reposición do espello na estrada de Romariz, esa solicitud que existe de bandas rugosas que reiteran se van a poñer, se non. E agora mesmo, esas non sei se están postas ou non, pero se están atendendo a todas as entradas de rexistro dos veciños, igual non tan rápido como nos gustaría, pero se estás atendendo a todo. Bueno, bo día a todas e todos. Bueno, pois en canto a cesión dos baños para o Perla Mural Fest, bueno, os locais que temos teñen a antigüedade que teñen. Cando eles nos solicitan a nós inicialmente o local de Aspanés para utilizalo como camerino para os grupos e a dotación de un baño. Eles inicialmente iban a colocar uns baños portátiles como colocan en todos os festivais. De paso que amañamos o baño ese que estaba un pouco, como estaba o local sin utilizar, pois estaba un baño deteriorado. Se amañaron os baños e unha vez que estaba ali se amañaron todos os baños que non estaban funcionando correctamente. Cando se amañan, eles din que lles valen eses baños e así se aforran os cartos. O sea, os baños se deixaron en boas condicións. Pode haber algunha eiva que non fora visual e a mellor había algo afundido, claro, pode estar por debaixo a madeira podía estar podre, que visualmente non se apreciaba, e a mellor con tanto uso, que non é o uso normal dos locais, pois pasou esa problemática. Para solventar esa problemática se lles deixou un baño químico que trouxemos de Maniños. Entón, creo que nos actuamos na medida das nosas posibilidades con todo o que puidemos para forrarlles a eles un investimento que tiñan previsto. E en canto ás preguntas e solicitudes de documentación de Facenda, contestarei en comisión. Conselleira de Medio Ambiente. Bo día a todos e a todas. Bueno, de Medio Ambiente e de Educación, entón xa lle contesto ao Partido Popular referente a cuestión que me facía referente ao Consello Escolar. Bueno, pois, lóxicamente, agosto é período non lectivo e é a nosa intención, pois, en setembro, enviar xa as comunicacións para realizar a Constitución e, posteriormente, a convocatoria. Referente ao verquido de fecais, si tiñamos coñecemento, de feito, o día 28 de xullo hubo unha inspeccións de augas de Galicia e, bueno, ali se fixo unha recollida, unha muestra e xa se reflexa que na parte privada de canalización de augas residuais do edificio. Entendo que ese escrito que se meteu por rexistro de entrada pois é que ao mellor hai un desacordo, unha discrepancia porque ten que costear a reparación, pero, bueno, é un ben privado e entón pois teñen que amañalo e de feito se lles vai a facer o requerimento. En canto ao que me preguntaba o Partido Socialista, referente ás análisis nas colonias felinas, pois non temos coñecemento de que se realicen. Normalmente, pois son as persoas que alimentan as colonias as que realizan un control e revisan que estén en boas condicións. Cando venga algún animal que está enfermo, pois se poñen en contacto con nos e, lóxicamente, o remitimos aos veterinarios de Muga. Que eu teña coñecemento, non.
me di a miña compañeira que non. Incluílo, o teremos en conta. E, bueno, logo me parece que tiña outra... referente á recollida de voluminosos, pois dicir que estamos a ter reunións coa empresa Coregal, que é a que leva a xestión do punto limpo. Tivemos unha semana pasada, e de feito mañá imos ter outra, e o fin primordial desas xuntanzas é potenciar un pouco o hábito de que a veciñanza do Concello achegue os enseres e todos os residuos que se poden depositar no punto limpo, lóxicamente, e posteriormente a nosa intención é reducir a recollida que se está a realizar de 2 veces por semana de voluminosos, porque non tería sentido xa. E penso que xa non teño máis cuestións. O que solicitaba a voceira do Partido Popular que dixeras onde era o edificio do vertido. Sí, nas vivendas de San Valentín de Perlío, en frente a Aguilar. Bueno, a cooperativa de San Valentín en Perlío. Bueno, entendichesme, verdad? Non é cooperativa de San Valentín, como que non? Eu quero... Cooperativa de Astano, bueno, vale, pois... Bueno, entendichesme perfectamente, vale. Concelleira de Deportes. Vale, moi bo día a todos e a todas. Pola miña parte, comentaba o PSOE que tiñan preocupación o judo polo campeonato, entendo que é da Xunta de Galiza, da Federación. Vale, eu non teño coñecemento de nada disto, que eu sepa non se puxeron en contacto ni fixeron ningún tipo de solicitude, pero agradezo que... Vale, non... Con Polo, que se puxeron en contacto con Polo. Pero si Polo non leva deportes. Bueno, nada, eu non sei, a non ser que fora en relación ao seu traballo, claro, non o sei. Nada, eu agradezco que transmitades isto e poñereme en contacto con eles para solventalo, de acordo? E darevos parte na próxima comisión. Pola miña banda, nada máis. Concelleira de Obras. Bueno, pois por parte da obra esta que me pregunta o Partido Socialista, da obra de Bullos, é certo que ali hai unhas casas que quedan separadas e que se puxeron en contacto con nós para preguntarnos porque hai outros veciños que tamén fai tempo ao quedar separados e fixeron eles pola súa conta a cometida e a colocaran polo taller, que me corrixe o anterior concelleiro se me equivoco, creo que falamos de que fora unha cousa entre esas vivendas e o permiso que lles dira o taller para pasar por ali. O que eu vin foi, sí que vin e o vimos en Xunta de Goberno, unha solicitude que había dunha veciña desa zona que sí que pedía, autorización para facer a cometida, ela. Pero non teño coñecemento de nada máis. E despois a outra xa contestou pois creo que non teño nada máis, non? Perdón. Non sei se me queda algunha cousa máis, non? Perdón, que non sei realmente de quen son, quen ten que contestala. Nos facíamos unha pregunta en relación coa comunidade de propietarios, edificio do Perla, Rúa Eduardo Neira, que esa non sei, pide exactamente que se verifique se é para unha vivienda ou non, se lle deu traslado de algunha comunicación por escrito. E despois tamén preguntábamos, as dúas formacións, creo que era, o tema do desbroce da cofradía de Barallobre para o tema da festa. O mellor xa se fixo a día de hoxe, entonces nada, e se non, eso, que se nos conteste, se vai facer. A nós nos dá igual que seña con medios propios ou outros, pero que non se acredita urxencia con eses cargos. Referente ao da cofraría de Barallobre, sí que trouxo moita polémica no pleno por parte do Partido Popular no pleno anterior, polo tanto, os traballos deste goberno con as sociedades e asociacións son moitos.
Entón, colaboramos moito, moitísimo, axudamos moito, moitísimo, non temos ningunha queixa. Bueno, sempre se pode facer máis, claro, sempre poden pedir máis, pero de verdade que tanto asociacións como sociedades están perfectamente atendidas. Polo tanto, bueno, dentro das solicitudes da colaboración tanto de servicios como de seguridade, como de todo o que fixo a cofraría, como moitos máis, se vai atendendo ao que se pode. Entón, está todavía en ese proceso de o plan de prevención, pois hai moitas cousas que se van a levar a cabo e outras que igual teñen que quedar sen facer, pero como con todas as sociedades e asociacións. E despois, sobre o tema da comunidade de Eduardo Neira, desta muller que veu aquí, bueno, eu repito o que dixemos da outra vez. Hai cousas que son investigacións policiais que non se van a dar conta, desde logo, non temos por qué, e despois hai unha petición que entrou por rexistro de si era habitable ou non era habitable. Sí, pero eu contestarei o que eu queira. Claro. Bueno, se non te vale, pois me volves a decir, pero bueno, eu estou contestando de momento as dúas cousas. Entón, sí, agora vou á segunda parte. Sí, Rocío, sí. E esa está, bueno, pois a policía facendo algunhas averiguacións, pois con urbanismo, e está levándose a cabo distintas accións sobre si é habitable, si non é habitable, está en investigación. Bueno, en investigación, sí, en investigación. Pois moitas grazas a todos. Joaquín. A mellor despisteime, pero por se acaso prefiro preguntar agora. Sobre a pregunta que fixemos se se estaban levando a cabo algunhas actuacións nas casas abandonadas que hai no Parque Lineal, se estaba facendo alguna historia, non recibimos contestación. Entendo que non recibimos contestación. Hai unha que é propiedade do Concello, que en esa sí que se está actuando. Bueno, agora é que é certo que este mes é un mes complicado, hai moitísimas vacacións, moitas festas, eventos e actividades que atender, pero hai previsto unha actuación en aquela zona que é do Concello. Ese é o Druida, non? Bueno, pois... urbanismo. Bueno, moitas grazas a todos e a todas. Damos por rematado o pleno.